Boa tarde, benvidas e benvidos, concelleiras, concelleiros, prensa, público asistente e aqueles que estades conectados a través da nosa canle de YouTube. Vamos a dar comezo a este pleno ordinario. Nos asuntos da convocatoria na parte resolutiva, o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Se teñen algo que comentar. Sí, gostaríanos facer fincapé en que, salvo erro, nas actas do pleno do 12 de decembro e no pleno do 30 de novembro hai varios puntos da orde do día que foron sometidos a votación e nos que non aparece recollida en dita votación. É o 30 de novembro. Decembro, 30 de novembro. Vale. Que puntos? No 12 de decembro creo que hai só 2 puntos. O segundo punto, salvo erro, repito, creo que non está recollido o sentido do voto. O que figura na acta, vamos, ao mellor me equivoco, hai un erro na acta, é tipo de votación unanimidade / asentimento. Non sei se é a votación correcta. Se a votación correcta, é dicir, eu entendo que a acta está ben, non me acordo de memoria cal foi a votación. Se a votación foi correcta e foi por unanimidade, está ben a acta. En caso de que a votación non fora por unanimidade, cando habría que cambiar. Ben, no pleno do 30 de novembro, as dúas mocións presentadas polo Partido Popular non aparece o sentido do voto. Un minuto. Vale, nas mocións, na segunda moción non figura o sentido do voto. Entendo que non é obrigatorio, pero en caso de que así se queira establecer non hai ningún problema en modificar as actas e a partir de agora que figura sempre o sentido do voto. Se é unha petición non hai problema que se sexa. Creo recordar que noutras actas previas sí que aparecía o sentido do voto. Non hai problema, cámbiase e non hai problema que figure o sentido do voto. Entendo que fora de que non figura o voto por cada grupo, por cada concelleiro, que o resto é correcto. Cámbiase e punto. Se simplemente ese o cambio, antes de transcribir antes que se cambie, e entendo que está aprobada. Xa hai conformidade nese sentido. Algúnha cousa máis? Sí, eu si podo aportar un apunte. Na acta esa do 12 de decembro, no segundo punto, no expediente 2617/2023, onde aparece unanimidade e asentimento, en realidade foi unha votación de 7 votos a favor e 6 abstencións. En caso de que así sexa, cambia se está entendo dado que é unha cuestión sustantiva que teria que volver a pleno. Reviso e non hai máis. Ben, pasamos ao punto 2 e 3 da parte resolutiva. Ambos son bonificacións e exencións tributarias, co cal, despois de plantexalo na comisión informativa, vaise a debater de maneira conxunta e votaremos por separado. Neste caso, vai a defender a señora Eijo. Gracias. Hola, boas tardes a todos. Comentar que se recibiu a solicitude da Cofradía de Pescadores para que se bonifique o 90% do icio que liquidaron por unhas obras que van a facer de rehabilitación na nave de redes e para a pintura fachada da cofradía. O importe do que estamos falando é dunhos 10.310 euros. Este tipo de bonificación está recollida na ordenanza fiscal do Concello. O procedimento é o seguinte: no caso realizar construcións, instalacións ou obras, o interesado ten que presentar xunto coa solicitude a autoliquidación do imposto correspondente, que neste caso é o 2%. Posteriormente, o interesado solicita a bonificación, xustificando que cumpre cos requisitos establecidos.
Neste caso, a cofradía manifesta que debe aplicarse debido á importancia do sector pesqueiro na historia e economía local de Burela e tendo en conta a labor social e económica que a cofradía leva a cabo no pobo. Esta xustificación que presenta a cofradía atópase dentro dos requisitos para optar á bonificación. E xa por último, como esta bonificación pode aplicarse na liquidación provisional que fixo a cofradía, preséntase a súa solicitude para aprobación hoxe polo Pleno. Nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Vamos a ver, isto é algo que xa se solicitou no pasado pola Confraría de Pescadores de Burela, outro tipo de obras. O Grupo Municipal Popular naquelas ocasións tamén votou a favor, como debe ser, porque é xusto. A única cuestión que nos plantexamos na comisión informativa era se procedía ao momento de facer esta solicitude, porque a normativa que tiñamos revisada e toda a legislación, toda a xurisprudencia que había, indicaba que solamente procedía no momento de que o promotor desistira de facer a obra, se caducara a licencia de obra ou finalizara a obra, finalizara o proxecto. Non se daba ninguna destas tres cuestións e por iso manifestamos a nosa dúbida se estaba a facer. Consultamos a ordenanza municipal e efectivamente non fai referencia ninguna aos plazos, así como a legislación nacional sí que fai referencia aos plazos, na ordenanza municipal non se fai referencia aos plazos. Por lo tanto, como neste caso non vemos ningún tipo de contradicción, creemos oportuno apoiar esta solicitude. Señor Pillado. Ben, moi boas tardes a todos os que nos siguen aquí presencialmente, tamén os que nos siguen por internet. Bueno, con respecto a este punto do día, é un trámite que, bueno, xa se levou a cabo en algunha ocasión neste Concello, en varias ocasións. Para nós, neste caso, está máis que xustificado, cumpre o que di a ordenanza con respecto ás exencións ou bonificacións, e vai redundar no beneficio e no interese da nosa vila, por iso estamos a favor, nada máis. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa, e boa tarde. Boa tarde tamén, concelleiros e concelleiras, público aquí presente e que nos siga a través dos medios telemáticos. Sí, eu creo que neste punto pouco debate vamos a ter. Creo que prácticamente todos estamos de acordo en que isto se leva adiante, son a bonificación dunhas tasas que así o recolle a normativa. Por tanto, nos estamos a favor de que así se faga, como tamén estaríamos a favor de que se levase adiante a instalación do monumento a lembranza a nosa xente do mar que tamén propuxeron dende a Cofradía de Pescadores. Moitas grazas. Moitas gracias. Segundo turno de palabra, non sei se alguén quere tomar a palabra ou están todos de acordo en proceder á votación. Procedemos entón á votación por separado, primeiro da primeira excepción tributaria da primeira obra, e segundo, si quere a señora Eijo concretar cal imos a votar primeiro. Sí, digo, por si é o envolvente ou é a obra artística. Se non recordo mal, é a obra artística. Ben, pois votamos a rehabilitación da nave. Votos a favor? Unanimidade. No punto 3, votamos a obra artística. Votos a favor? Unanimidade. Ben, pasamos ao punto 4, o expediente 594/2024. Esta é unha ordenanza fiscal que vai a defender o señor Fernández. Pasolle a palabra. Moitas grazas, alcaldesa. Bueno, pois traemos aquí a subida do canon de sumidoiros e máis suministro de auga do Concello de Burela. Paso a explicar un poquinho en que basamos por esta subida. Como vostedes saben, nos anos de pandemia, desde o goberno municipal decidimos conxelar esa tasa. Evidentemente, sabíamos que este momento iba a chegar e que íbamos ter que recuperar ese poder adquisitivo que está perdendo, neste caso, por contrato a empresa, e meter unha solicitud para subir ese canon, non? A primeira proposta que facía a empresa era de subirlo en 17,20. Bueno, a verdade é que, tomamos conversacións con eles
e decidimos subir a 9,6. Sabemos que é unha subida importante, que é unha subida que, bueno, pois non nos gustaría traer hoxe aquí, desde logo, pero sí que é verdade que temos que cumprir os compromisos, os contratos que ten, neste caso, o Concello coa empresa. Bueno, basicamente, pues, a proposta que traemos é eso, subir ao 9,6, bueno, veremos a ver no futuro que nos depara esa parte proporcional que nos falta de subir e que estamos pues, falando coa empresa e negociando a ver como podemos pues, dunha maneira encauzala. De momento nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Cuestións previas que hai que ter moi claras e para que o sepa a veciñanza. Na comisión informativa deste pasado luns houve unha petición, non nosa, senón do noso compañeiro do grupo mixto, para que a empresa participara neste pleno e nos explicara o porqué desta subida. As cuestións que cría convenientes contarnos. Porque nós, como acaban de escoitar, nós, como oposición, non estivemos nas negociacións que mantivo o goberno coa empresa. Nesa comisión informativa díxosenos que non procedía esa intervención. Todos aqueles que nos siguen habitualmente nos plenos saben que no mandato anterior permitiuselle a intervención a diversas asociacións e colectivos neste pleno. Intervencións no debate plenario. En esta ocasión díxosenos que non. É curioso que naquel momento, cando a norma sigue sendo a mesma, non houbera ningún tipo de irregularidade, sí que procedía e ninguén dixera absolutamente nada. Non figuran nin nas actas, nin nas grabacións audiovisuais da época. E agora que a oposición pide que a empresa interesada interveña e nos explique por que quere facer esta suba, as súas motivacións, os seus cálculos, parece ser que é improcedente. O que nós, dende o Grupo Municipal Popular, sempre acatamos a lei, sempre estamos de acordo coa lei. Non temos ningún problema en facelo nesta cuestión tampouco, pero esperamos que, a partir de agora, sexa sempre igual, para todos, non só para o PSOE e o BNG, para todos, que sexa igual. Entendemos que a empresa, por contrato, ten que actualizar a suba que se conxelou do IPC na taxa de sumidoiro e de abastecemento de auga durante 3 anos consecutivos. Isto ben se puido facer o ano pasado. O ano pasado, no verán pasado, finalizou oficialmente a pandemia. A xustificación para facer esta conxelación de tasas por parte do Concello era que estábamos nun momento de pandemia. Isto ben se puido facer o ano pasado, entón, ao mellor, a suba de agora de principios de ano sería mellor. É curioso como no pleno de hai pouco máis de 4 meses, cando se decidiu prorrogarlle á empresa por parte do goberno local o contrato nunhas condicións totalmente desfavorables para o Concello e para os veciños, xa que o canon que se percibe é o de hai 15 anos, non se dixera absolutamente nada das tasas, absolutamente nada. Dirán que non procedía, pero estaría ben que houberan informado aos veciños que o goberno local do PSOE e do BNG iba a consentir unha prórroga en lugar de sacar un contrato, un concurso público para que outras empresas puderan puxar e o canon fora máis favorable ao Concello, tal e como sucedeu noutros concellos da nosa contorna, nos que se duplicou, incluso triplicou o canon que estaban a prestar. É curioso que se lle prorrogara nestas condicións tan desfavorables para o Concello. Agora súbense as tasas. Nós entendemos que iso tense que facer, pero puidose negociar de outra maneira. Naquele momento xa se puido negociar ca empresa. E puidose negociar de outra forma, porque non é unha suba só do 9,6, hai que subir o 17,2. Non se aclara cando se vai subir o resto. Non se aclara absolutamente nada cando se vai subir o resto. Nós o que propoñemos dentro do Grupo Municipal Popular é que sí, que se faga a suba. É evidente que a empresa non pode perder poder adquisitivo, tal e como figura no contrato, pero que se faga dunha forma razonable. Igual que a empresa ten garantizados 5 anos máis de contrato, esta suba que foi conxelada no pasado ben se podía prorratear entre os 5 anos.
En lugar de subir un 9,6 agora, poderíase subir un 3,44%. 3 veces menos. 3 veces menos. Saíron, non sei se en prensa, pero sí en redes sociais, que me ensinaron un pantallazo, dicindo vostedes, concretamente o tenente de alcalde que acaba de expoñer a postura do grupo socialista, do grupo de goberno, que a suba ia ser de uns 2,5 euros cada 2 meses. En total, uns 20 euros ao ano. 2,5 euros cada 2 meses son 15 euros ao final do ano. En lugar de tanta suba salarial, señora López Moreno, ao mellor tiña que comprar algunha calculadora para algún compañeiro seu. Non son 20 euros, son 15 euros. Pero nin iso vai a ser. Se extraen os datos, utilizando os datos do Instituto Galego de Estadística e os datos do Instituto Nacional de Emprego, así como os datos do Organismo de Consumo Nacional da Auga, polo consumo medio que hai en Burela, a suba mínima para o primeiro tramo, de media para este ano sería duns 33 euros. Nin 15, nin 20, senón 33 euros. O doble do que se falaba. O doble, Estamos falando para o tramo básico. Canto máis se consuma, máis suba vai haber. Polo tanto, esa cantidade poderíase reducir a terceira parte, se se prorrateara. Deixalo en 11 euros, ou 12 máis ou menos, en lugar dos 33 que van a ser. Vostedes queren mirar polos veciños? Pois miren ben. Por que non facer ese prorrateo? Por que non, podendo subir menos a tasa aos veciños, por que se lle sube máis? E así habería unha garantía. Os veciños e veciñas de Burela saberían que durante os 5 próximos anos habería que compensar a pérdida do poder adquisitivo desta empresa nunha cantidade estándar, a maiores do que suba o IPC. Pero decidiuse facer desta forma. Isto é mirar polos veciños e veciñas de Burela. Prorrogar un contrato nunhas condicións desfavorables para o Concello, nas que recauda menos polo canon, subirlle a tasa aos veciños e veciñas de Burela máis, podendo subir ya menos. Isto é mirar polos veciños e veciñas de Burela. Pois se é así, que baixe Deus e que o vexa. Moitas gracias. Señor Pillado. Moitas gracias, agardamos que non baixe Deus, senón algúns asustos se baixa Deus ou ve. Pero indo un pouco ao rego, ben, é certo que o Concello evidentemente non pode asumir o IPC definitivamente como se estaba a facer, queremos que o lógico é equilibrar entre como repercutir o menos posible nos fogares e na veciñanza e tamén, por outro lado, que se resistan as arcas municipais, porque ten que haber un equilibrio nese sentido, e queremos que esta medida é máis axeitada tendo en conta o que din os pregos do contrato e o que marca a lei. E logo, volvendo á parte pola que empezou o portavoz do Partido Popular, que creo que para min é moi perigosa, si é certo que aquí deuse voz a asociacións e colectivos no pasado mandato, varias das veces foi por intervención do noso grupo. Iso é a soberanía popular. Ahora, dar voz a unha empresa privada, creemos que iso non é a soberanía popular, iso é outra cousa. Que cada un, pois, digamos que se retrata defendendo o que defende, pero iso non é soberanía popular. A empresa deu información que abre no expediente, deu a información que tiña, as propostas que facía, e iso é suficiente para tomar unha decisión máis alá de que tiña que vir unha empresa ao órgano de expresión da soberanía popular, que é este pleno, a intervir ou non intervir. Entón, creo que coller ese camiño podría resultar perigoso para a democracia, para a soberanía popular precisamente do povo de Burela. E, bueno, o que digo, cada un retrátase falando sobre retrátase defendendo certas cousas. Dende logo, dende o BNG non vamos a defender nunca que unha empresa toma a palabra no pleno do Concello de Burela, porque creemos que iso non vai nin a favor da democracia nin da soberanía popular. Iso queríamoslo deixar moi claro. Nós, como digo, estamos a favor desta medida, de momento nada máis. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Un apunte do punto anterior, se mo permite. Hai no primeiro expediente, no 6/12/2024, no informe de tesourería, na parte argumentativa comeza falando da rehabilitación da nave envolvente e remata falando da fachada. O sea, no mesmo informe mezcla os dous puntos. Bueno, non sei se é no 6/12 ou no 4/61. O informe de tesorería
mezcla as dúas partes. Non sei se eso ten algunha relevancia, se se pode solucionar despois ou se implica algo. Vale, entendo que é un erro simplemente porque son dous informes moi parecidos e que non ten importancia nos datos nin na suma nin na exención da tasa, sino que me corrixo o señor secretario. O acordo está dotado, quero dicir, agora o acordo está dotado. Quero dicir, entendo que o fallo do informe non ten especial gravidade para ser unha equivocación na formación da vontade deste órgano colexiado. En todo caso, terían que xugar vostedes. Portanto, o acordo está adoptado, o acordo executivo, e si presúmese validez. Continuamos. Sí, nada, simplemente era facer esa puntualización. Ben, no punto do día, explicou ben o segundo tenente da alcaldesa que traemos hoxe aquí. Traemos, pois, unha suba de taxas debido a que, bueno, durante X anos o Concello conxelou esas taxas, non repercutiron na poboación, durante esos anos foi o Concello quen asumeu ese custo. Claro, hoxe en día, pois, isto non pode seguir así, polo tanto, hai que actualizar e poñer ao día estas taxas coa veciñanza. Nós estamos na mesma liña que estivemos sempre, as facturas hai que pagalas, todo o que se fai, pois, hai que pagalo. Onde si podemos poñer un pouco de fincapé é na forma de facelo. Claro, entendemos que chegados hoxe en día, vendo que habría que subir ese 17,20%, que, bueno, que seguramente o equipo de goberno lle pareceu unha suba importante, pois decidiron poñer pois esa suba do 9,6 da metade, prácticamente a metade da suba que vai ir repercutir nos veciños. Nós, pois, bueno, claro, entendemos que se pode facer máis gradualmente, porque, claro, tamén entendemos que non van subir o 17,20% todo xunto, porque seguramente que na maneira, no ámbito político, non, bueno, tivesen máis perxuizo que beneficio, entonces pois decidiron subir a mitade do que habría que facelo, non? Nós, pois, lóxicamente, é unha decisión organizativa e como moitas veces dixemos nas decisións organizativas, pois estaremos na abstención. Falaba o señor Pillado da democracia. Ben, eu quería explicar un pouquiño como empezou dicindo o señor Rouco. Nós fomos á comisión informativa do lunes para atender a información, para recibir información sobre este tema. O que obra nos expedientes, os documentos que obran nos expedientes, pois non explican moito, non? Simplemente pois aparecen as tarifas, aparecen os datos que presenta a empresa, aparecen pois unha serie de conceptos, pero a nós faltábanos o argumento por que se fai así. Ben, e dentro desta dúda, dentro deste ámbito, pois falei personalmente co responsable da empresa aquí en Burela. Onte pola tarde chameino por teléfono e, bueno, pregunteille que, pois, cal era o argumento da empresa para presentar esta proposta, non? Díxome que, bueno, que el non tiña responsabilidade nese ámbito, que era unha decisión política e que era responsabilidade do xefe de servicio da empresa. Lamentablemente non me puiden poñer en contacto con esta persona, polo que, pois, a min gustaríame preguntarlle ao equipo de goberno pois cales son os argumentos en que se basea para tomar a decisión da suba do 9,6% desta taxa. Moitas grazas. Segundo turno de intervencións, señor Fernández. Moi ben. Bueno, para empezar, alegrarme de que, bueno, tomamos unha medida cando foi o COVID e vemos que estamos todos de acordo en unha medida acertada. Sí que é verdade, como dixen antes, que sabíamos que este momento iba a chegar. Non podíamos ter as taxas congeladas de por vida e non podíamos estar asumindo desde o propio Concello esa subida de IPC. En canto á forma de decidir, a maneira de subilo, foi unha decisión política, iso é así. É dicir, podíamos facelo máis progresivo, o mellor, sí,
Desde logo, da maneira que dice o señor Rouco, pois seguramente sería máis entretenimento do Concello, porque a subida do IPC, a que son moi torpe en matemáticas e de calculadora faime falta, subindo así, o único que facíamos é engordar un poquinho máis a bola. En canto ao ámbito político que dicía o señor Alberto, a nosotros era moito máis fácil seguir así. Congelábamos todos, dábamos unha patada para diante e todos contentos. Pero a bola vais engordando. Vais engordando, e depois pasan cousas como pasan en outros pueblos non moi lenxanos, que temos unha deuda importante, moi importante. Eso que non queríamos nosotros. Eu creo que gobernar é ter un poquinho de responsabilidade e tomar medidas, tomar estas accións que hai que tomar. Hai que regularizar, como estamos todos de acordo, hai que regularizar coa empresa isto, e foi a maneira que escollimos. Que habería outra mellor? Pois non o sei, seguramente sí ou non, non o sei. Desde logo analizamos por arriba e por abaixo o tema este e decidimos facelo así. Entendemos que non é unha carga super excesiva para os veciños, evidentemente é unha suma impositiva, pero que ven derivada daquelas medidas que tomamos naquele momento. Despois do COVID veu a crise de Ucrania, con os IPCs tamén enormes, e decidimos continuar hasta o día de hoxe. Hoxe a situación económica pois parece que é algo mellor, e bueno, había que facelo, decidimos facelo. Despois, en canto a... Eu xa sabía que iba a haber aquí unha guerra de cifras e de datos, e que o señor Rouco iba a traer non sei canto. Bueno, eu vou falar do recibo da auga. Un recibo da auga medio. Este é o recibo da auga medio, 20 metros cúbicos, que é o normal que se consume, que é o que falaba eu na prensa. Vale. A subida bimensual dese recibo vai ser de 2,51 euros. Eso é o que vai ser a subida. E vou pasar a explicar de onde ven a subida. O que serían os conceptos de auga, abastecemento logo, o contador, a depuración e o sonamento, que é o servicio de auga, que é o que estamos falando hoxe aquí, serían 26,12 euros. Despois temos a taxa de lixo, que tamén vai incluído no recibo da auga, que é de 17,33. E depois ven o canon de xunta, que hai que falar tamén del, que supón un 17% do recibo. Un 17% do recibo. Só que lle pagamos á xunta por ter auga. Eso tampouco, non queremos olvidalo, máis tendo en conta que acabamos de ir hai 2 semanas a Santiago e nos dicen que temos que pagar 400.000 euros pola depuradora nova. Que ojalá faigan, mire, ben pagados están, non ten ningún problema en pagalos. Pero quero dicir que este tanto por cen supón ao ano 200.000 euros que lle pagamos á xunta polo canon da auga, que o pagan en todo Galicia, eso é verdade, pero a min gustaríame saber que sacamos a cambio. Se resulta que despois hai que facer unha obra e encima o Concello ten que volver a refinanciar esa obra, pois xa me contaredes vosotros o que tal. Pero bueno, este é outro tema, isto seguro que vai dar moito que falar. En todo caso, repito, recibo medio, 2,51 euros bimensual, 1,25 € ao mes. Esta vai ser a subida que vai ter este recibo. Evidentemente, quen consuma máis, isto é progresivo. O que máis consume, paga máis. Eso, pero vamos, como a vida mesma. En principio, non vou... Non sei se me queda algo por aquí. Bueno, sí, outra cousa que fala xa recurrente do señor, está falando de outros contratos, un canon de non sei que. Estamos falando aquí dun contrato de 5 anos. Usted está falando de contratos de 20 e 25 anos. Só faltaría que o canon deses contratos non fora máis alto que o de Burel. Pero vámonos. Tendo en conta tamén que este canon que nos abonaron xa para facer obras, que xa están empezando a facer, actualizouse co IPC tamén, evidentemente. Non é quedara congelado e nos deran menos, non, actualizouse co IPC e o que correspondía por contrato foi o que se nos pagou. Pero non é para nada comparable co que está usted falando de contratos de 20, 25 e 30 anos de contrato. Evidentemente os canos deses contratos teñen que ser máis grandes. Xa veremos a ver aquí, cando se haga a licitación o seguinte contrato, pois xa veremos, seguramente haxa un canon máis grande, a ver as condicións nas que se consigue sacar a licitación esa. En principio nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. O sea, que a culpa de que cobre menos o Concello é nosa. Ou é xunto ou de quen é? Impideulles a vostedes alguén quitar un concurso público? Non lle lo impideu ninguén. Puideron sacar un concurso público. A 10, 15, 20, os anos que foran. Puideron sacar. Non quixeron facelo. Non sei se iso foi o que se tratou na reunión que foi vostede a Santiago
xuntarse cos de Espineda e Delfín. Non sei se negociou iso. Non sei o que negociou vostede, pero puideron habelo feito, e non o fixeron. Así, o Concello de Burela tería un maior remanente, podría invertir en obras sociais, en asociacións, en obras para o Concello, en mil historias. Tería máis cartos para invertir, e non se estaría queixando tanto sempre de onde sacar os cartos. Pero decidiron prorrogalo nunhas condicións totalmente desvantaxosas para o Concello e, por extensión, para os veciños e veciñas. Iso é responsabilidade súa, do goberno actual. Decidiron facelo así. Advertíuselles que non era o apropiado, que noutros lugares se estaba facendo de outra maneira. E decidiron facelo así. Asuman as consecuencias. Falouse da depuradora, de que teñen que pagar máis de 400.000 euros. Só faltaría que non quixeran cumplir ca normativa europea. Ora, por normativa, Europa exixe o pago cando menos do 5% do proxecto de obra que se realice nos concellos. Só faltaría que non quixeran cumplir coa normativa europea. No tocante ás cifras que deu o señor tenente de alcalde, non é a primeira vez que aquí o Grupo Municipal Popular lles advirte aos veciños e veciñas que a información que lle están a trasladar dentro do goberno é falsa. Non é a primeira vez. Remontámonos, por exemplo, cando foi a aprobación do tasazo na época do señor Llano, a suba que iba a haber nas terrazas. Dixemos que para as zonas de tipo 1 iban a subir un 80%, e para as zonas de tipo 2 creo que eran un 60%, xa non me lembro ben. Efectivamente, agora algúns hostaleiros están recibindo esa suba, tal cual dixemos. Tal cual dixemos. Aquí dixeron outras cifras. Poño ese exemplo como podería poñer outros. Repito, e reafírmome no que dixen de que a suba vai ser o doble do que está dicindo o señor solamente para o tipo básico, xa non falo de tipos superiores, para os tramos superiores. Tramo básico. Esa vai ser o que teñan que pagar os veciños e veciñas de Burela tipo medio, vale? Para ese tramo. Señor Pillado, soberanía popular ou non, era irregular antes, era ilegal antes, é irregular agora, é ilegal agora. Soberanía popular ou non. Se non se quere iso, cambie esa lei. Cambie esa norma. Era irregular antes, é irregular agora. O que pasa é que antes había que pagar peaxes, e agora tamén. Hai que pagar peaxes. Ou para todos ou para ningún. Cumple esa norma neste concello ou non se cumple a norma. Cumplen coa legalidade ou non cumplen coa legalidade. Ou para todos ou para ningún. Ou sempre ou nunca. Así de simple. Quen se queda retratado nestas cuestións? Dixo o señor Pillado que quedábamos retratados. Ben. Quen votou a favor de prorrogar o contrato a unha empresa do Gran Capital? Hai pouco máis de 4 meses. Foi vostede o que levantou a man para aprobalo. Unhas condicións totalmente desvantaxosas para o Concello de Burela. Un canon de pouco máis de 70.000 euros cando podía ser o doble ou o triple. Foi vostede o que votou a favor desa empresa. Vostede, que cando estaba na oposición pedía a municipalización do servicio, vota a favor dunha empresa do Gran Capital, como di vostede. Vostede. Nós non. Quen queda retratado, señor Pillado? Podéndolle subir menos a tasa aos veciños, quen lle sube máis? Quen vai votar a favor desta medida? De subirlle o triple do que se podería subir a tasa aos veciños? Somos nós? Non, é vostede. Quen queda retratado, señor Pillado? Vostede ou vos? Ou vostedes? Para quen canta a rula nesta ocasión, señor Pillado? Repito, unha vez máis, agora que falei das porcentaxes, é falso o que dixo o señor tenente de alcalde. Non se engorda máis a bola, como dixo, por este motivo. É evidente que pagando un tanto por cento menos, os veciños van ter que pagar menos. Lembramos, a todo isto hai que sumar o IPC que haxa de turno, o IPC anual de turno. Polo tanto, a contía vai ser maior. Son acaso vostedes marionetas das grandes empresas do Gran Capital? Non poden negociar de outra forma, máis vantaxosa para os veciños e veciñas de Burela? Vostedes aquí presentáronos vostedes non, está no expediente, presentouse un estudio de costes, que é un cadro
calquer veciño ou veciña pode velo, é un simple cadro, non se sustenta en ningún dato, non se sustenta en ningún tipo de estudio, absolutamente nada, no que casualmente coinciden as cifras co que pon a empresa, que lle hai que subir porque senón están a perder cartos. Supoñemos que é casualidade, que non é feito a aposta, pero tampouco temos forma de comprobalo, porque non hai nada que o sustente. E témonos que creer este estudio de costes. Ustedes son tremendos. Resumimos o que fixeron nestes últimos 4 meses e pico. Sacaron no seu momento a concurso público non sacaron no seu momento a concurso público servicio e prorrogaron nunhas condicións totalmente prexudiciais para o Concello e totalmente vantaxosas para a empresa. Segundo, xa que decidiron non facer o concurso público, que sería transparente, no que puderan concursar outras empresas, vostedes deberían haber negociado unha suba das tasas para os veciños moi inferior á que teñen acordada coa empresa. Por exemplo, o que acabamos de dicir, prorratear en 5 anos o 17,2. Iso daríanos o que dixemos antes, un 3,44%. E agora, de refilón, culpabilizan a Xunta da suba que hai que facer. Culpabilizan a Xunta da suba que hai que facer, polo canon que é obligatorio por lei pagar nesta comunidade autónoma e noutras comunidades autónomas. O goberno de turno da comunidade autónoma, para que se xestione eses impostos. E se invirta, por exemplo, nunha cousa que vostede defende moito, é que, por certo, veo que hai algunha asociación defender de forma ilegal e irregular, en sanidade, por exemplo. Eses 200.000 euros son, por exemplo, tamén para invertir na sanidade, en servicios. Ou non quere que haxa cartos para invertir en servicios públicos. E isto é o que decidiron dende o goberno local bipartito do PSOE e do BNG nestes últimos 4 meses. Esta é a maneira de xestionar que ten o goberno local bipartito. Podéndolle cobrar máis canon a unha empresa, cobranlles menos. Podéndolles subir menos as tasas aos veciños e veciñas, súbenllas máis. Isto a xente que lle quede moi claro. Como dixen, ou como se di moitas veces, non é o mesmo que gobernen uns que gobernen outros. Moitas grazas. Señor Pillado. Nesa última frase, desde logo, estamos de acordo. Moitas grazas por rememorar a marioneta que sigue funcionando, invitamos a todo o mundo a que se suba a marioneta, porque esta marioneta move, que move os fíos desta marioneta son os veciños e as veciñas de Burela. Iso é o que máis doe a vostede, polo que se ve. Sabe que é o que canta na rula? O peixe canta na rula, sabe que o canta tamén? Os números. E a vostede gustei moito retorcer, pero que os números non se poden retorcer. E vostede acusa o segundo tenente da alcaldesa de manipular os números ou dar os números que son incorrectos, e vostede está dando os números incorrectos. Porque a operación que fai de dividir entre 5 e 17,2% non se pode facer. Iso cando aos nenos no colexio se explican os porcentaxes, dicelles que iso non se pode facer. Porque se o primeiro ano se repercute o 3,4%, logo o segundo ano non vai ser o 100%, vai ser o 103,4%. É dicir, se vostede repercute durante 5 anos o 3,44%, sale un 18,4%. Eso aprenden os nenos no colexio. Entón, é bon que un representante público, polo ben-estar de todos, que un representante público, cando dá unhas cifras, se asegure de que se está dando ben, sobre todo cando intenta corrixir a outros. Con respecto da soberanía popular, teño moi claro. Este que fala, este grupo, non vamos defender sempre que as asociacións e os colectivos nos que todos podemos participar teñan voz no pleno do Concello de Burela. Ora, non as empresas, porque vostede en este primeiro fin, eu, no mío non podemos participar. Ora, na asociación de veciños e na plataforma sanitaria, se queremos, podemos participar. Por eso é a soberanía popular e a democracia. Se quer explico yo máis claro, pero creo que estou sendo bastante claro. Logo falo do que dice a Xunta, o gallao, a inversión fora para a sanidade, pero o peixe tamén canta aí na rula, vemos que as inversións en sanidade por parte da Xunta de Galicia están como están. E logo, volvendo aos números, é que retorce de forma tan clara o do canon. Vamos a ver, se hai un canon para 5 anos, é imposible que seña igual que o de 25 anos. E vostede está dicindo que prescindimos de canos, cando non é certo. Vamos ter un canon durante 5 anos. Se houbera, claro, dentro de 5 anos teremos outro canon, según xa salga o contrato. Non poden engañar aos vecinos desa maneira, porque os veciños tampouco se deixan engañar. E deixanllo claro sistematicamente. Sistemáticamente. E cada vez que vostede se presenta, deixanllo moi claro. Entón, non poden enganar desa maneira. Non é que renunciamos a cartos, non. Vamos ter un canon durante... É unha cuestión de proporcións tamén.
Pero non intenten ganar, porque sale mal, home, sallle mal. Sen máis, evidentemente, estamos a favor do punto. Señora Iroa. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, quedounos claro entonces que isto é outra decisión política, como respondendo á miña pregunta do turno anterior. Claro, a decisión política tamén foi cando no seu momento se decideu pois, conxelar a taxa. A decisión política tamén foi facerse cargo de case 20.000 euros anuais por esta suba de taxa por parte do Concello, e a decisión política pois foi agora facer esta suba da metade do que hai que subir. Eu, bueno, si me permiten, vou explicar que solicitei a comparecencia da empresa neste pleno, porque, claro, nós cando acudimos á comisión informativa, pois sí que vimos todos os datos, pero non entendíamos, nin tiñamos constancia do argumento que tiña a empresa, porque a empresa é a que presenta a proposta, non había ningún argumento no que se explicara o motivo de por que se facía desta forma, non? Pois hoxe, como ben me contestou o segundo tenente da alcaldesa, o señor Fernández, pois xa sabemos que foi unha decisión política. Non sei, aínda descoñecemos que foi o que se negociou coa empresa para acordar esta medida. Decía tamén o señor Fernández que era unha medida acertada, que estábamos todos de acordo que era unha medida acertada. Bueno, eu eso non o dixen, eu simplemente dixen pois que efectivamente hai que pagar as facturas que se deben e hai que pagar o que se debe. Se foi unha medida acertada ou non, bueno, non me atrevería a valorala. Tamén se falou de cerca de 400.000 euros da nova EDAR. Nós, polo que temos entendido, esta é unha obra que vai supor un coste dunhos 8,7 millóns de euros, do que o 95% deste custo fai fronte á Xunta de Galiza, e quedaría un 5% que é o que ten que facer fronte, neste caso, o Concello de Burela, pois iso, que sae ao redor dunhos 435.000 euros. 435.000 euros ao fronte de 8.700.000 euros, bueno, sí, estamos de acordo que é unha cifra importante, pero, bueno, é o que teñen estas cousas, as obras cofinanciadas, e ademais, pois, con estes porcentaxes dun 95 frente a un 5, pois, entendemos que é bastante beneficioso para Burela. Que máis cousiñas tiña aquí apuntadas? Ben, sí, nada, isto xa o dixen. Non, pouco máis. Nós insistimos, sempre estamos a favor de que se pague o que se debe, pola nosa parte, nada máis. Moitas grazas. Gracias polas intervencións. Ben, vou a comenzar por isto último, pola EDAR. Esa nota da Xunta de Galicia na que o señor Eiroa lee que o 95% que é financiado pola Xunta de Galicia e o 5% polo Concello de Burela. Eu non sei se vostedes saben, porque antes o señor Rouco mencionaba que había que cumplir a normativa europea para facer esta obra. Claro, que hai que cumplir a normativa europea. Eu non sei se vostedes saben, o señor Rouco seguro que sí, o señor Eiroa non o sei, ou mellor non, que a EDAR de Foz, por exemplo, o Concello de Foz, que o temos aquí ao lado e que leva tamén agardando moitísimos anos pola súa nova EDAR, ten que poñer 0 euros. Isto é porque a Xunta conseguiu, in extremis, presentar todo o que tiña que presentar para conseguir os fondos europeos, que é como se vai a financiar porcentualmente o maior número para estas obras de grande envergadura, financianse con fondos europeos. Que pasou coa de Burela? Que a Xunta perdeu a vez. Perdeu a vez desde, que ano? 2015. Perdeu a vez, e por culpa de perder a vez, de perder subvencións de fondos europeos tan importantes e tanta cantidade de diñeiro, agora o Concello de Burela tócalle pagar esa suma. Esa é a realidade. Así non lo trasladaron directamente. Non se puido facer a tempo, son subvencións que levan moitísimo tempo, e claro, outros concellos si lles tocou, e o de Burela non. Que, por certo, dende que tivemos esa reunión así rápida, fugaz, na que ese mesmo día se saca unha nota de prensa, todavía non temos o proxecto.
que foi o único que pedimos. Queremos o proxecto, por favor, métano por rexistro, porque descoñecemos o proxecto, descoñecemos si teñen toda a documentación necesaria para comezar a obra, agora que corre tanta presa, todavía non chegou. Non nos chegou. Ben, que máis dixeron por aquí entre tanta cousa? Decisións políticas, claro que cando se goberna hai que tomar decisións políticas, evidentemente. Sería populismo puro e duro continuar con todas as tasas conxeladas. O Concello de Burela asume esa cantidade económica, traes a pleno e seguimos para adiante, aos veciños non se lle sube nada. Eso sí sería irresponsable, moi populista, bueno, máis vendible seguramente. O por que esa inquietud, non? De por que o 9,6? É como non lle pregunta ao señor Rouco que faría el entón para negociar e rotear un 3 e pico %. Non sei por qué, porque isto é lei, o sea, esta subida do IPC é lei, marca aí o contrato, así o temos acordado no contrato, e a empresa vai a solicitar esa actualización ano tras ano. Outra cousa, isto é totalmente independiente da prórroga, porque o contrato con esta empresa finalizaba a finales de ano, entonces independientemente da prórroga ou non, que é outro tema, isto habría que a empresa metería o mismo documento, solicitaría a subida, probablemente o 17 e pico, porque non habría xa posibilidade de negociar. Non habría posibilidade de negociar. Entón, sen máis, imos a votar. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. 5 votos en contra e abstencións. Unha abstención. Ben, o seguinte punto, para falar do mesmo, propúxose na comisión informativa, porque esta subida de tasas tense que facer en 2 ordenanzas, porque así o temos no Concello establecido. Entón, vaise debater o mesmo, propúxose facer un debate conxunto, igual que no caso anterior, en que a Confradía pide 2 exencións tributarias, ese debate conxuntamente se vota por separado, pero en este caso o voceiro do Partido Popular manifestou que non estaba de acordo, co cal imos polo expediente 703/2024, vamos a falar do mismo, outra vez, porque é unha subida. Volvo a pasar a palabra, non sei se o señor Fernández quere engadir algo. Pois basicamente eso, pois que corresponde a subida 9,6, é dicir, un pouco o que falamos antes. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Ora van entender os veciños e veciñas de Burela porque queremos 2 turnos de palabra, ou dúas intervencións. O que non saben os veciños e veciñas de Burela é que o goberno local xa está preparando unha ordenanza para intentar maniatarnos á oposición e que falemos o menos posible nos plenos, pero xa o iremos vendo. É o que corresponde, acaba de dicir o señor tenente de alcalde. Non é o que corresponde, é o que decidiron vostedes facer. Como dixemos, puideron optar por outra cifra menor, 3 veces menor. E decidiron facelo así. Puideron optar por outra cifra menor. Puideron negociar de outra forma. 5 anos de prórroga. Oiga, xa que iban conceder os 5 anos de prórroga, puideron aproveitar e negociar o prorrateo do IPC. Fastidia non ter información, señora López Moreno, a que sí? Fastidia non ter información. Xa sabe como nos sentimos nós moitas veces cando a pedimos e non nos la dan. Fastidia non ter información. É así. Ás veces non hai mellor cuña que a da mesma madeira. Pode ser que perderan subvencións a Xunta de Galicia nun proxecto tan complexo como este. Pode ser. Non lle vou discutir agora. Iso xa o discutiremos máis adiante. Pero, por que se perderon esas subvencións? Por que se tardou tanto? Non sería por os problemas de última hora que daba o Ministerio de turno, cos informes que nunca chegaban? Non sería por eso? Ou non sería porque cando chegou aquí solicitude de determinada documentación por parte da Xunta de Galicia no mandato anterior no que estaba vostede de concelleira, non se remiteu ata non me acordo se 6 ou 7 meses despois, adiando aínda máis os plazos? Non sería por eso? Iso influiría ao mellor tamén. Ao mellor pode influir, eses atrasos entre o Ministerio e o Concello de Burela, que tardaron en remitir a información, en aclararse. Ao mellor foi por iso, non o sei. O certo é verdade é que vostedes, repito, podendo obter un canon maior para
os intereses dos veciños e veciñas de Burela para invertir na vila en lugar dos 70 e pico mil euros que van a ser actualizados, por suposto, polo IPC nos vindeiros 5 anos, puido ser maior. Está ben, a ver se a dan asesorado antes de que lle toque falar. Non estaba pedindo información. Ah, non. É tan faltón que non me Faltón merece... eu. Sí, non me merece a pena nin contestarlle. De Faltón verdade, eu. continúe coa súa intervención, si fai o favor. Moitas grazas. Estaba esperando cal sería o insulto do pleno de hoxe por parte do goberno local. E o insulto do pleno de hoxe é o de faltón. Por facer unha anotación. Unha anotación do que vostede estaba a facer. Por favor, quere continuar co punto Sí, e lingüístico? continuar con tranquilidade e sin nerviosismo como a vostede. No, eu non me poño nervioso. No. Se pon moi nervioso comigo vostede. Eu poñome nervioso. Poño moi nervioso. Sí, Eu sei sí. que me coñeceu casi. Casi, verdad? Soña conmigo, eu Sí. creo. Eso ao mellor acaba sendo verdad algún día. Como ven, este é un proceder habitual do goberno local actual, do PSOE e do BNG. Insultos, faltas de respeto, interrupcións continuas, pleno tras pleno. Os que nos siguen todos os plenos saben o que digo e saben que é certo. Cando un goberno local, uns mandatarios non teñen decoro nin respeto, que se pode esperar do seu goberno? Que se pode esperar? Repito, o señor Pillado dixo que iba a infringir a lei. Afirmou iso. Que sempre que houbera unha asociación que tivera a soberanía popular, que sempre defendería que intervera nun pleno. E nós dicimos o que di a lei. Se é ilegal neste caso, tamén é ilegal naquel caso. No que vostedes propoñen. Regular nun caso e irregular no outro. O que non pode ser é que para uns se mire para outro lado e non se fagan as pertinentes advertencias porque nas ten que facer, e noutros casos se diga que non se pode facer. Iso é o que non pode ser, porque iso acabase parecendo moito ao que dicimos desde un principio deste mandato. Acabase parecendo moito a unha ditadura. Cando se fai que mando, ordeno e hago saber, e non se trata con equidade a todas as partes representadas aquí, pois é o que sucede. E si, oxalá os veciños de Burela nas vindeiras eleccións nos sigan deixando tan claro o que pensan. E volvan a facer unha suba do 53%, e vostedes volvan a baixar un 10%. Vostedes e máis o PSOE, un 10%. Oxalá volvan nas vindeiras eleccións, oxalá non lo volvan a deixar así de claro. Moitas gracias. Señor Pillado. Non se preocupe. Si, nas eleccións, nas vindeiras, nas autonómicas, nas xerais, independentemente de quen sexa o candidato, a ver como se comportan os veciños e as veciñas de Burela, e, sabe, mire, fala de infringir a lei, de que vou infringir a lei. Eu non falei de que fora ilegal que intervira unha empresa, falei de que iso non era a soberanía popular e non era moi democrático. Pero, bueno, por sorte, e parece que no seu grupo non entenden, vostedes non deciden quen infringe a lei, polo momento. Por sorte, parece que non teñen claro. Non estamos aquí para ver quen infringe a lei, é para decidir quen infringe a lei. Estamos aquí para facer política, porque nós somos políticos. Nós aquí non estamos por sacar unha oposición, nós estamos porque fomos elegidos e somos políticos. E somos representantes da soberanía popular. Por iso estamos aquí e non veñen aquí membros de empresas a dar explicacións. Logo, fala da dictadura, sempre método da dictadura, de que os queremos maniatar. Entón, vostede que dice? Que no Congreso dos Deputados e no Parlamento Galego os deputados están maniatados? Porque hai un regulamento. Vostede di que Miguel Santalices, o seu compañero do partido, maniata os deputados en Galiza, porque lles manda acabar cando lles toca o seu tempo. Non o creo, Para min, Miguel Santalices é un grandísimo presidente do Parlamento Galego e fai moi ben o seu traballo e non maniata a naide. Hai un regulamento, hai unha normativa, pero iso non é que seña unha dictadura. Ou vostede está dicindo que o Estado español é unha dictadura, que nas súas cámaras de representación hai regulamento e según vostedes se maniata aos deputados. A mellor podemos entrar nese debate, a mellor entramos nese debate de se o goberno español é un Estado dictatorial, non sei, igual quere entrar nese debate, eu creo que dá a impresión de que vostede de principio non quere. Pero cuidado co que se di, porque eu non creo que sexa para afirmar que se maniata a naide. A prova é clara que aquí non se maniata a naide. Os órganos de representación poden ser regular, e en xeral están regulados. Eso pasa aquí, pasa no Parlamento Galego, pasa no Congreso dos Deputados e moitas outras cámaras de representación. Iso é a democracia tamén. E Miguel Santalices é un grandísimo demócrata.
pero regula os tempos. Porque no Parlamento, por exemplo, están regulados. Eso non é faltar a democracia nin a unha dictadura. Eu creo que é importante que o teñan claro, porque ten moita tendencia a decilo neste pleno. Home, acusarnos diso, podemos acusar o que, pero diso, de non deixarlle falar cando intervén cando quere, e como que logo dos insultos, mire, por sorte engaña quen pode, non quen quere. A xente ve, e ten ollos e ve os plenos e escoitos, entón ben ve cando hai insultos e cando non. Pois vostede ten o seu relato, que é o mesmo relato que lle impoñen dende arriba, e fai o mesmo Feijóo en Madrid, que o insultan, despois ele dice calquera animalada de calquer membro do goberno, vostede dice que insulta. Entón, home, os argumentos deberían ser máis creíbles, e neste caso non o son. Volvendo ao tema, pois, non ten moito sentido porque son dúas ordenanzas que son precisamente iguais, pero a mesma subida, entón evidentemente a postura é a mesma e nós estamos a favor, evidentemente. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, non podo estar aquí. Non podo estar de acordo co que menciona o señor Pillado. Dende o noso grupo, dende o grupo mixto, dende Son Burela, eu personalmente creo que o máis democrático é que calquera poida vir e dar as explicacións que se teñan que dar, ben sexa unha empresa que traballa para o Concello, ben sexa unha asociación, ben sexa outro actor. Por que o digo? Bueno, digo porque sí, a min as outras veces que tomaron a palabra neste pleno distintos membros de distintas asociacións, pois eu vino en parte, vino lóxico e vino ben, como tamén entendía que debería ser lóxico que unha empresa que traballa para o Concello e como ben se dixo antes, despois dunha decisión política, pois viñase explicar o que está pasando. Creo que isto, pois, home, non sei, igual é que eu o vexo dunha forma extraordinariamente anómala. Falause tamén de perder as subvencións referente á Xunta. Bueno, si en Foz pois tuveron a sorte de que tuveron que pagar un 0% desa obra, en Burela temos un 5%, pois, bueno, este dato servirá para que se faga, como sempre, pois a guerra entre PP, PSOE, incluso a outros niveles. Pero, bueno, hoxe en día estamos nesta situación. A Burela toca lle pagar un 5%, porque lle toca. Que lle vamos a facer? Puidera ser un 0? Pois ojalá que fose un 0. Pero as circunstancias, pois, quixeron que fose así, non? E pola miña parte, nesta volta, nada máis. Moitas grazas. Vale, sen máis, imos a proceder a votar. Votos a favor? Permítame, señora alcaldesa, xa sabemos que quere maniatarnos antes de tempo, pero temos segundo turno, ou non? Pensei que estábamos no segundo, perdón. Queren aproveitar o segundo Por suposto que sí. turno? Señor Fernández. Ben, moi bo, nada, primeiro aclararlle ao señor Eiroa, a ver, non dixen que tu era de acordo coa proposta feita, digo que entendía que estaban de acordo coa consideración que se fixo no seu momento, non dixen, xa ven que teñen varias propostas para aplicar esta suba, explicou moi ben o señor Pillado, matemático, non foi falta calculadora, explicoulle moi ben ao señor Rouco que estaba pretendendo dicir, e barexamos varias opcións, isto non se tomou sen mirar outras opcións, evidentemente era máis perjudicial para os veciños de Burela. Diga o señor Rouco o que diga. Por repetilo moitas veces, non é... Repite as cousas. Repite, como se fora verdad, pero non é verdad. Repito, recibo da auga, aquí está. Recibo tipo. Teño de varios consumos, non é só o que tiño de 20, que é o típico, senón teño de 10, teño de 40 metros cúbicos, de 50, o de 10 incluso a subida é moito menor, é 1,56. Bueno, claro, é o de 50 moito maior, evidentemente, xa expliquei antes por que era eso. Con respecto ao tema da depuradora, vou deixar xa a alcaldesa, que penso que lle corresponde a ela, falar do tema dos informes, xa lle explicará ela se quer explicarlle como está o tema dos informes, porque hai que ter valor para vir aquí a dicir o que dixe usted. Hai que ter valor, Pero, bueno, xa vexo que usted tira só un monte e venga, a soltar aquí, pues, a ver se alguén se queda con esa copla e engaña a alguén, pero vamos,
Xa lle digo, xa explicará ahora seguramente a alcaldesa como está o tema dos informes, e cando se mandan os informes, e cando enviaron, e onde están, e a onde foron. Xa, se quere que lle explique el. Volve outra vez co tema do cano, xa o explicamos, que non ten nada que ver un contrato de 25, 30 anos, como está facendo vostede a comparación, porque está facendo comparación con contratos de esa duración, unha prórroga de 5 anos. E sigue volvendo outra vez a intentar tergiversar, engañar, non sei, non... Pero bueno, usted siga con esa política que lle vai ben, xa yo digo tamén. En principio, nada máis, nada que non ten moito máis o tema, que non hai máis. Señor Rouco, ahora sí. Moitas grazas, moitas grazas. Convido a calquera veciño ou veciña, desde que se visualizan os plenos, convidos, a que atopen unha soa intervención na que eu dedico algún insulto a algún compañeiro deste pleno. Algún só intervención. Convidos, e por favor, se atopan, que a colguen en redes sociais ou que a manden á prensa. Por favor, convidos. Neste pleno acabame de chamar faltón. Supoño que non acabará aí. No pleno anterior, o señor Pillado chamoume machirulo. Isto é o continuo, o habitual. Di o señor Fernández Rei que me vai ben así con esta, que nos vai ben así con esta política. Bueno, de momento así o están dicindo as urnas últimamente. De momento non vai mal. Non vai mal. Repítolle, foi cousa súa e do seu goberno, forma parte, prorrogar o contrato. Puido haber sacado un convenio e haber obtido un canon superior durante máis tempo. É así de simple. Iso entende o calquera. As cifras que manexa, tempo al tiempo. O tempo vai nos dar a razón como nos la dá sempre. As cifras que manexa o señor Fernández Rei non son correctas. Non son correctas. Tempo ao tempo. E no tocante ao que dixo o señor Pillado de que somos políticos e tal. O aquí, os políticos que hai son os que cobran por ser políticos. Un salario, fin de mes. Vostede creo que cobra 20.000 euros por exercer ese cargo. Iso é ser político. Profesional. Nós somos veciños que fomos elixidos por outros veciños para representalos. Vostede cobra un salario, igual que un carpinteiro que é autónomo como carpinteiro ou traballa por unha empresa como carpinteiro, cobra un salario por carpinteiro, ese é un carpinteiro. Non o veciño ou veciña que na súa casa fai bricolaxe. Vostede é un político profesional. Igual que hai outros aquí, políticos profesionais. Espero que lle vai moi ben na vida da política, señor Pillado. Nós estamos aquí para defender os intereses dos veciños e veciñas de Burela e creemos que esta suba é injustificada, que se podería facer menor, que sería menos gravosa para eles e que se puido obter máis rendemento do canon do servicio de auga e sumidoiro e que o Concello simplemente o fixo mal. Fixo mal. E non son capaces de asumir os erros que cometen. Moi ao contrario do que dixo no seu día a señora López Moreno, que dixo que a partir do 17 de xuño do ano pasado, que a xulgaran polo que facía ou deixaba de facer. Para nós equivocouse claramente, obtivo un canon inferior ao que podría haber obtido, e agora sube a taxa aos veciños e veciñas de Burela nunha cuantía que podería ser menor. E repito, o tempo, unha vez máis, darános a razón coas cifras. Tempo al tiempo. Moitas grazas. Señor Pillado. Pois agora hoxe somos políticos profesionais. É boa a comparación de que nós igual somos carpinteiros e vostedes igual fan bricolaxe na súa casa. Cada un elixe os comparativos que quere, pero bueno. E creo que sí que no da política profesional vai ir vostede a mellor a vostede que a min. Dame impresión, teño esa sensación de que a longo prazo vai ir vostede mellor que a min na política profesional, pero bueno, son cousas miñas, pelo que sexa. E logo, por último, agradecer ao señor Eiroa, porque tendo diferente opinión, vostede opina unha cousa totalmente diferente que a miña, son diferentes opinións, e non chegou a decir que eu infringía a lei ou que era ilegal ou que era irregular, porque ese respeto tamén creo que é de facer mención, que podemos opinar diferente, pero non decir que o que pensa diferente está infringindo a lei, e por iso yo agradezo, e sen máis, remato que a minha dirección estamos a favor e iso que vamos votar.
Señora Iroa. Grazas, señora alcaldesa. Ben, sí, non respondendo ao comentario este do señor Pillado, sí, a ver, pero quita de que tamén esteña de acordo un pouco na reflexión que se fai, non? Si agora non se permite pois que eso aconteza, pois enténdese que é extendible a todos os ámbitos, da igual que sexan asociacións, que sexan particulares, que sexa pois outro actor. Si non se permite para uns, o lóxico é que non se permita para outros. A miña opinión persoal e deste grupo é que debería estar permitido, home, lóxicamente, non todos os plenos vai haber intervencións, pero en casos puntuais e que sí que se entenda que sexa necesario, pois debería estar permitido pois que axentes externos den as explicacións que correspondan ante este pleno, non? Unha cousa, con isto quero dicir que unha cousa non quita a outra. Pola nosa parte, nada máis. Moitas grazas. Ben, agora si, antes da votación, falando de xentes externos, ao mellor, bueno, e vai por diante que evidentemente non é o mesmo unha empresa que unha entidade participativa, igual non estaba de máis que Augas de Galicia, verdad, poder convidar a alguén de Augas de Galicia para poder explicar en algún pleno onde se debata realmente o tema sobre a EDAR, poidera aquí explicarnos a todos e a todas como foron os tempos, como non foron, os informes que pode haber pendentes por non enviar algunha documentación, ese convenio A3 de Augas, Portos e Concello que estuvo en diferentes tellados, pero bueno, tampouco quero utilizar un punto que realmente non é para eso, para debatir sobre outro tema que é o que os están acostumados vostedes a facer. E por eso tamén nos sentimos na obriga de si realmente sentir que precisamos regular un regulamento para este pleno. Porque, como ben dicía o compañeiro Pillado, isto non é que nós o queiramos instaurar aquí porque, bueno, porque se nos ocurre a nós, é que é algo que se fai de maneira habitual e que consideramos pois, que pode favorecer para o dinamismo, a axilidade, para ir ao tema e ao punto en concreto e ceñirnos ao que se ven a falar. Fora deso, fíxome moita gracia o de políticos profesionais. De verdade, fíxome especialmente gracia esa definición. Búsquea no diccionario ver que é un político e a ver si se mezcla aí. Bueno, en fin, ahora sí procedemos a votar. Votos a favor. Unha abstención. Gracias. Ben, continuamos o seguinte punto na parte resolutiva, é o expediente 724/2024. Este vou a ser eu mesma quen o defenda. Este é a creación dun Consello local de memoria histórica para o Concello de Burela. Ben, que se pretende facer creando este Consello Local de Memoria Histórica? Algo que ademais teño que decir que en reiteradas ocasións, en mandatos anteriores, neste caso o grupo do Bloque Nacionalista Galego sí que o puxo en riba da mesa considerando que era algo necesario. Que se pretende? Bueno, pois poñer temas para debater, para traballar sobre eles, para estudiar, para tomar decisións ao respecto de aquelas inquedanzas que a poboación neste caso crea que convinte falar sobre eso. Hai dúas formas de facelo, vale? Facer unha comisión na que soamente estarían políticos, en este caso, evidentemente teñen que estar representados os 4 grupos e despois hai unha presidencia que en este caso sería a da alcaldesa e serían 5 persoas. Eso é a comisión por definición. Nós, ao sentarnos a falar sobre isto, consideramos que non queríamos solo políticos, sino que queríamos abrilo e facer un órgano máis participativo. En ese momento decidimos que xa que éramos 5 na parte política, pois poñer de cara, de inicio, como proposta inicial, 5 representantes que non pertenceran ao grupo político, non aos grupos políticos. Primeiro,
decidimos, e pensamos que así tiña que ser, debería estar a cronista oficial e a directora do Museo Provincial. E os outros 3 sitios metimos a 3 entidades locais que entre nós, decisión política outra vez, por suposto, e que foran, neste caso, asociación veciñais, solo hai unha, co cal metimos ao vencello, puxámonos en contacto evidentemente con estes 5 representantes. Metimos a Moncloa para ter unha entidade que estivera asociada ao mar e que fora participativa, que fora amplia, donde calquera veciño ou veciña poida ser socio ou socia e formar parte da mesma. E decidimos meter, por último, unha entidade cultural, non? Que puidera así englobar un pouco esa parte, non? Ese eido cultural da nosa vila, e en este caso decidimos que fora Ledicia, por non estar vinculada solamente ao eido musical, sino por estar vinculada á Feira do Bonito, que forma parte tamén da historia da nosa vila. Entón, a proposta que traemos aquí é crear un consello local de memoria histórica, un organismo vivo que, según se crea, toma as súas propias decisións, no que é aberto xa por naturaleza. Ahora, si se crea así, serían 10 votos. No momento en que tú pos un tema encima da mesa, podes convidar a participar a calquera persoa, entidade, que, dependendo evidentemente do tema a debatir, considere ese consello que deben estar aí para dar a súa opinión, e tamén o propio consello pode solicitar ou pode haber axentes externos que soliciten entrar, e o consello decide e vota. O consello é soberano, decide e vota. Penso que nada máis. Esa é a nosa proposta para a creación orixinal do consello. Sen máis, paso o turno ao señor Rouco. Sí, moitas grazas. Nesta ocasión será a señora Encarnación Bernal a que expoña a nosa postura. Buenas tardes. Tengo que decir lo primero que, aunque breve, pero alguna explicación de la que ha dado aquí es absolutamente novedosa, porque en el expediente no figura nada de lo que dice. En este expediente solo hay perdón, una propuesta de resolución, y además bastante escueta, porque tiene un par de párrafos y 3 o 4 líneas más. En ese par de párrafos se menciona en uno de ellos la Ley 20/2022 de Memoria Democrática de 19 de octubre. Y se dice que en base, dada que existe esa ley, pues se decide crear un consello sectorial, se dice, Consello Local de Memoria Histórica. Perdón, es que estoy un poco resfriada. Entonces, a ver, con todos los respetos y ciñéndonos a la cuestión, el tema es que si lo que se pretende crear es un consejo sectorial, que es un órgano colegiado, que tiene por finalidad canalizar la participación de los ciudadanos y de sus asociaciones en los asuntos municipales, entendemos que si eso se vincula con una ley estatal, una ley que vaya por delante, que esa ley es una ley estatal que se dictó en el ejercicio de una serie de competencias exclusivas del Estado, tal como se pone de manifiesto en la disposición final cuarta, que se ciñe a un periodo histórico muy concreto, tan concreto que va desde el golpe de Estado del 18 de julio de 1936, la Guerra de España y la dictadura franquista, hasta la entrada en vigor de la Constitución del 78. Ese es el periodo que abarca. Si a eso le añades que es una ley partidista, que aborda un tema bastante sensible y que fue elaborada sin consenso, y si a eso se le añade que es evidente, no hay más que leerse la ley para tener claro que tiene una finalidad muy concreta, y es el adoctrinamiento ideológico al servicio del gobierno y de sus socios separatistas. Es una ley que tiene 1/3 dedicado a la exposición de motivos. Ahí es donde se le ve el plumero. Se le ve, pero vamos,
clarísimo. Entonces, si todo eso lo pones en relación con lo que qué haría aquí un ayuntamiento en estas materias, pues la verdad, las competencias de las entidades locales están muy limitadas. Básicamente se en la colaboración, cooperación y poco más, salvo que, pero claro, eso no, aquí no se dice, salvo que haya otros intereses como pueda ser, por ejemplo, pues no sé, si quiere usted cambiarle el nombre a la calle Hijo Garay, si se lo quiere usted cambiar, o si quiere retirarle el título de hijo adoptivo, de Burela también, que puede ser, pero si no fuera por esas cuestiones, pues evidentemente no entendemos la vinculación de una cosa con la otra. Lo único que se nos dice en la propuesta son sus miembros, lo que usted ha comentado aquí, que tampoco, por mucho que diga, está claro que es una decisión política, usted ha elegido a quien ha querido y ya está, no sabemos exactamente por qué se han excluido ciertos componentes del pueblo y por qué sí y por qué no. O sea, es algo que ha decidido unilateralmente sin consultar con nadie ni consensuarlo con nadie, máxime cuando se trata de un tema tan sensible como este. Luego también llama la atención que la única información que se nos da en la propuesta esta es la periodicidad de las reuniones, que se van a reunir cada 6 meses. También resulta curioso porque en anterior pleno, cuando se aprobó la creación del comité antifraude, pues ese se va a reunir una vez al año y este cada 6 meses. Bueno, está claro que aquí se le da más importancia a tratar de reescribir la historia que a la lucha contra el fraude y eso pues también da que pensar. Dicho todo esto, lo más grave desde nuestro punto de vista y ya adelanto que seguramente que todo esto después en los respectivos turnos se nos tachará de facha y de retrógrados y de conservadores y tal. Bueno, a mí me da igual, cada uno sabe quién es. Yo soy demócrata y constitucionalista, se diga lo que se diga. Y no se trata de eso, se trata de hacer bien las cosas, vaya por delante. Entendemos que si lo que se pretende y se considera necesario, a pesar de lo que he dicho, si se considera necesario crear ese Consejo Local de Memoria Histórica, entendemos que debería hacerse bien y que no se ha hecho por el procedimiento legalmente establecido. Si quiere le cito los artículos para que vea que yo no me lo invento, está en la ley. Artículo 15 y 22 de la ley 16/2010 de 17 de diciembre, artículo 128 y siguientes de la ley 39/2015 de 1 de octubre, artículo 130 y 131 del Real Decreto 2568/1986 de 28 de noviembre. Ahí está lo que voy a decir, ¿vale? Insisto, si se considerara necesario proceder a la creación de ese Consejo Local de Memoria Histórica, entendemos que lo suyo hubiera sido elaborar lo básico, la norma de creación. La norma de creación. Eso es lo básico. O sea, un órgano de esta clase no surge de la nada porque yo lo digo y a mí se me ocurrió y vamos a votar. Hay que elaborar una norma. Un reglamento, porque estamos en sede de administración local. ¿Qué norma es? Pues un reglamento, ¿vale? Un reglamento orgánico. En ese reglamento orgánico se expondría la necesidad de la creación, que eso ya iría explicado en la exposición de motivos, la naturaleza de ese consejo, la composición, el régimen jurídico, las competencias, la adscripción, el ámbito de actuación, los objetivos, la organización, el funcionamiento, las competencias, todo eso iría ahí. Y ese reglamento es el que hace nacer ese órgano una vez que se trae aquí a pleno y se vota y se aprueba. ¿Qué pasos entendemos que serían los que tendrían que haberse seguido para hacer bien las cosas, dado el tema tan sensible este que nos ocupa? Pues entendemos que lo primero hubiera sido constituir un grupo de trabajo ad hoc,
para conocer bien lo que es la realidad del municipio y saber cuáles son los medios con los que se cuenta para su constitución y los posibles obstáculos en su creación. Segundo, en base a esos resultados obtenidos de ese análisis en profundidad de la situación de partida, de las reuniones, de los encuentros celebrados, de la identificación de los recursos, de los posibles obstáculos, pues se diseñarían unas líneas y unos ejes en el futuro consejo marcando el camino a seguir. Siguiente, fruto de ese diseño y de esa planificación, habría que elaborar un documento regulador del consejo, lo que se llama su norma de creación, que es lo que dice la ley, su norma de creación. Una norma reglamentaria, porque nos encontramos, como he dicho antes, en el ámbito local, con el objetivo de garantizar la participación de los ciudadanos en el procedimiento de elaboración de normas con rango reglamentario y más en este tema tan sensible, y en cumplimiento de lo dispuesto en el artículo 133 de la Ley 39/2015 de 1 de octubre, con carácter previo a la elaboración de esa ordenanza, debería de haberse sustanciado una consulta pública previa para recabar la opinión de todos los que viven aquí en Burela y de las organizaciones más representativas que potencialmente se puedan ver afectadas sobre una serie de aspectos como son los problemas que se pretenden solucionar, que no lo sabemos, no sabemos qué se pretende solucionar con esta iniciativa, la necesidad y la oportunidad de la aprobación, los objetivos de la norma, las posibles soluciones, en fin, esa consulta con todos esos puntos. Y una vez elaborado ese documento regulador, pues entonces sí es el momento de constituir el Consejo con la aprobación en el Pleno de su creación y traer al Pleno el reglamento donde viene todo eso. Y entonces a partir de ahí, si se aprueba, pues se dará comienzo a la implantación de ese consejo, con su organización, su puesta en marcha, la planificación de actuaciones, grupos de trabajo, equipo técnico, etcétera, etcétera. Y ya por último, pues es evidente que la última fase sería la evaluación y el seguimiento. Hay que hacer un seguimiento de la evaluación de funcionamiento de ese consejo. A ver, nada de esto se ha hecho. Entendemos que se ha prescindido absolutamente del procedimiento legalmente establecido, según el artículo 47.1e de la Ley 39/2015 de 1 de octubre, se podría decir que estaríamos ante un acto nulo de pleno derecho. Luego no diga que no lo sabía y que no se le ha advertido. Vale. Esto es importante porque, a ver, esto es una administración. La administración no puede actuar por la vía de hecho. La administración tiene que ajustarse a la ley, tiene que actuar por la vía del derecho. Es el único camino que puede seguir la administración, ajustarse a la ley. Y si se hacen bien las cosas, pues nosotros no tenemos ningún inconveniente, ya se lo he dicho muchas veces. Nosotros entendemos que debería de retirar este expediente, ajustarse a ese camino, aunque haya que trabajar más, pero si se trabaja más y se hacen bien las cosas, los resultados son más satisfactorios. Y más en este tipo de cuestiones que hay que buscar, evidentemente, el máximo consenso posible de todos los sectores pues, del pueblo a todos los niveles. Entendemos que es evidente que esa norma habría que haberla elaborado con esa consulta previa, con esos estudios, con ese comité, con ese grupo de trabajo. Si se hiciera eso, nosotros no tendríamos ningún inconveniente. Por eso le pedimos que retire el expediente, se haga todo eso y luego, pues ya veremos. Nada más. Señor Pillado. Ben, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, nós creemos que é algo necesario e positivo para a sociedade de Burela, é unha demanda xa histórica do BNG, porque creemos que se trata de xustiza, liberdade e democracia. Queremos, ademais, que se fomente e dinamiza a participación da veciñanza e dos colectivos sociais, e, sobre todo, creemos que é un órgano tamén de escoita, que será vivo e flexible, como dixo a alcaldesa, que se pode ensanchar e que no que as portas están abertas á participación que xa se está a dar. E, de feito, vemos que coa súa creación efectivamente se está dinamizando a actividade social en Esteiro, así que para nós xa desde a creación é algo xa bastante positivo. E logo, un pouco en referencia ao que se acaba de decir, teño que recoñecerlle que quedei moi gratamente sorprendido da primeira parte da súa intervención, non esperaba escoitar algo que unha lei de vostede, cando menos, o da lei partidista. Eso a verdad que me chegou ao máis profundo do meu corazón.
de que a lei de memoria histórica é partidista e que está feita a medida do goberno central e dos seus socios separatistas. Faltoulle dicir que a lei de memoria histórica é ETA, estuvo en Anaco. Nós non vamos a decir que son os fachas, non se preocupe, non vamos a decir, xa di o seu compañeiro que nós somos que isto é unha dictadura, pero nós non vamos a decir que vostedes son os fachas, non nada, que todo unha parte diso. E logo dixo que era unha proposta moi escueta, a proposta de resolución que era moi escueta, pero igual non a leu, porque di que só se iba a reunir cada 6 meses, e o que di realmente, o último párrafo é: o Consello Local de Memoria Histórica reunirase con carácter ordinario con periodicidade semestral. A convocatoria será realizada pola Presidencia cunha antelación de mínima de 48 horas, podendo tamén convocarse sesións de carácter extraordinario coa mesma antelación. Iso quer decir que se reúna cada 6 meses de forma ordinaria, pero que se pode convocar de forma extraordinaria. Entón, sería unha proposta escueta, pero hai que lela tamén. E, bueno, evidentemente, é unha proposta coa que estamos totalmente de acordo, vamos votar a favor. Moitas grazas polo de agora. Señora Iroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, nós neste punto, a verdade é que tivemos algunha dúda, porque lendo a documentación que se presentaba, pois prácticamente entendíamos que este sería un consello, digamos, a nivel local, o sea, facelo aquí a nivel local, onde se elixen unha serie de intervencións, de actores, e todos eses facemos un consello relativo a este tema, non? Bueno, mencionar que neste punto, si fose desta forma, eu voto en falta a cofradía de pescadores, porque creo que a nivel histórico podrían aportar moito debido ao seu gran arquivo que teñen, xa que é, digamos, a asociación máis antiga que nos reflexa aquí en Burela, non? Pero claro, despois, lendo con máis detalle, vemos pois esa conexión con unha lei estatal. Entón, por tanto, nesta primeira intervención gustaríame preguntar, pois, eso, si sería un consello de memoria histórica simplemente a nivel local ou repercutiría a outros niveles, incluso a nivel estatal. Moitas grazas. A ver, eu creo que a proposta é clara. Se investigan sobre outros consellos, non, isto non se está fomentando soamente en Burela. Os consellos locales de memoria histórica, considerando a existencia desa lei a que fan referencia, que teñen por obxecto, como pon, na parte na que se expoñen os motivos, non? Que intenta a recuperación, salvagarda, difusión da memoria democrática, non é algo que se faga soamente en Burela. É algo que creo que ten bastante claro, bastante sentido e que pretende simplemente dar cumprimento a unha lei, como outras das moitísimas que mencionan e que din que non cumplimos. Faime tamén moitísima gracia que diga a señora Bernal que non tendríamos inconvenientes si ustedes lo trajeran desta maneira ou de outra, cando de maneira reiterativa non conseguimos que voten a favor de prácticamente ningunha das nosas propostas de goberno. Polo momento nada máis, porque o da dictadura xa mo sacou o meu compañeiro da boca. Señora Bernal. Sí, gracias. Vamos a ver. Es cierto que otros ayuntamientos a nivel estatal, que yo también lo he mirado, han creado órganos similares, pero hay que decirlo todo. También es verdad que yo no he encontrado ni uno que se haya creado de la manera que se pretende crear aquí. Siempre se ha llevado con un reglamento. ¿Por qué? Porque no pueden hacer un órgano de la nada. Tiene que haber una norma que le dé nacimiento, que le dé forma. Estamos en una administración sujeta a la ley, artículo 9, artículo 103 y 106 de la Constitución. La administración no puede actuar por la vía de hecho. Si no se le da una norma que diga, nace en base a esta norma, con estas competencias, con esta composición, con estas funciones, donde se regule quién interviene, cómo se adoptan las decisiones, la manera de proceder, ¿cómo lo va a hacer?
¿cómo lo va a hacer? ¿Cómo va a empezar a funcionar? A ver, ¿cómo va a empezar? Como les parezca. Es que eso no puede ser. No puede ser. Ese órgano tendría que adaptarse a la ley siempre. Tiene que tener una norma de base. Luego, el tema de que estemos nosotros, sí que hemos votado a veces. De hecho, ha habido votaciones aquí por unanimidad, ¿eh? Sí. Lo que pasa es que, sinceramente, y esto ya es personal, me parece decepcionante que nos molestemos en trabajar los temas que se traen aquí con la poca información, a veces ninguna que se nos da. Que intentemos poner de manifiesto con razonamientos, con trabajo, con argumentos jurídicos, desde el respeto de cómo tienen que hacerse las cosas. Y no es cuestión de opiniones, es que lo dice la ley. ¿eh? Es decepcionante que no se nos haga caso nunca de nada. Si no estamos diciendo que no se cree el Consello, estamos diciendo que esa creación se vincula a una ley estatal con una finalidad muy concreta, que no sabemos exactamente qué pretensiones tiene ni qué vinculación tiene, y que entendemos que tampoco se ha seguido el procedimiento. Entonces, si decir eso, pues no les parece bien, es que es nuestra función. Es nuestra función. Que luego ustedes voten y hagan lo que les parezca, sí, ya sabemos que tienen la mayoría y así lo harán. Pero entendemos que este es un tema muy sensible y que luego ya verán si al final no hacen caso y lo votan sin aprobarse ese reglamento. Es que ustedes mismos se van a bajar del burro solo, porque luego dirán, bueno, ¿y esto qué? ¿Cómo se echa a andar? ¿En base a qué? ¿En base a qué? Hace falta, insistimos, hace falta una norma. Eso es básico. Mírelo usted si lo ha mirado en otros sitios donde se ha creado, y yo lo he mirado, se lo puedo asegurar, en muchos sitios de España, en muchos. En todos tiene la norma de creación. Y es que es así, lo dice la ley, lo dice la ley. Y es curioso que en el 2018, en el verano de 2018, hubo una propuesta del BNG también para intentar crear un órgano de este tipo. Ya de aquellas, lo que se hizo fue aprobar la creación de un órgano de trabajo ad hoc, no un órgano colegiado de este tipo, pero sí un comité. Un comité precisamente para hacer las labores de campo que le estoy diciendo yo, las labores previas. Ese comité se creó a pesar de que, curiosamente, el BNG pretendía una serie de cosas, que por eso le pregunto lo de la calle, porque es que era lo que pretendía con esa proposición. En lo que subyacía de aquellas era cambiar el nombre de la calle, quitarle el título de hijo adoptivo al obispo Diego Garay, y evidentemente de aquellas no prosperó porque el PSOE de entonces pues no estuvo de acuerdo, votó en contra, pero sí que se aprobó ese comité de expertos que se supone que iban a hacer ese trabajo de campo. Pues no sabemos nada de eso. A mí no me consta que se haya hecho nada al respecto. Entonces, esto hubiera sido más sencillo si se hubiera retomado ese acuerdo, que ya de aquellas ya es firme, o sea, eso es un acuerdo firme de 2018, retomar aquello y que ese comité pues hiciera ese trabajo previo de campo y hacer las cosas como es debido. Y una vez que ya se recabara toda esa información y todo ese trabajo de campo y la elaboración de la norma que le digo que diera a luz a ese órgano, entonces sí que es el momento de traerlo aquí. Y si se ha hecho bien el trabajo, no tenemos ningún inconveniente, ya se lo digo yo, no tenemos ningún inconveniente, pero queremos que las cosas se hagan bien, nada más. Señor Pillado. Ben, eu, primeiramente, por aclarar unha cousa, a mí parece encomiable que faga un traballo de revisión de como é o procedimento, seguramente unha labor encomiable, pero é que non é a nosa labor.
A labor aquí como concelleiros non é ese, é a labor dos técnicos municipais que informan dos procedementos. E nós en base a esa información temos que decidir. Entón, entendo, pero que non é a nosa labor esa. A nosa labor é, en base a esa información, decidir. Pero bueno, iso como a todo, cada un ten o seu punto de vista. Pero eu quería aclarar. Logo, e sendo honestos coa verdade, xa facendo un exercicio de memoria histórica, realmente as cousas non sucederon tal e como vostede as contou. Nós é certo que non presentamos unha moción ou unha proposta para a creación dunha comisión de memoria histórica ou nada parecido. Nós presentamos unha medida concreta e o goberno local naquele entón, 2018, no mandato 2015-2019, o goberno local daquele entón emendou cunha emenda que basicamente un acordo que era a Comisión de Memoria Histórica, non un grupo de traballo, non, era a creación dunha Comisión de Memoria Histórica, era o que viña no texto. En todo caso, ese acordo sería firme, tendo que no mandato 2015-2019, non creo que seña firme porque os representantes daquele mandato, que xa fai 2 mandatos deso, era o grupo de representantes, ou a corporación era completamente diferente á que hai agora. Dito isto, claro, nós ahora non llevamos a impoñer xa de entrada unha medida concreta a ese Consello, porque tampouco sería xusto, independentemente de que se poida entender que nós hai certas medidas que vamos por cas podemos propoñer, pero o lógico é que se cree o Consello e logo o Consello faga propostas e das propostas que haxa decida. Nós naquele entón queríamos que era a mellor opción tomar esa decisión que propoñíamos, pero se o acordo foi o acordo que se chegou, que se tomou é a creación dunha comisión de memoria histórica ou dun consello local na memoria histórica, pois como temos ese espírito, non sei se facemos ben ou mal, nós creemos que é positivo, de chegar a acordos e tomar acordos, pois é a forma de chegar a un acordo, pois parece-nos positivo que se cree este Consello Local de Memoria Histórica, en base a iso decidamos sobre esas cuestións que plantexamos e sobre outras que pode haber en riba da mesa que as hai en Burela, porque por sorte a historia desta vila de Burela é unha historia rica, tamén se pode revisar porque hai cuestións que, bueno, no longo da historia deste estado, concretamente de Burela, non lle gustaron a naide, está ben facer esa revisión da memoria histórica porque temos que saber de onde vimos para saber quenes somos e onde imos e para tomar conciencia de cal é o proceder máis correcto en cada caso, non? E, sen máis, volvendo a insistir en que estamos de acordo coa proposta, non máis. Señora Iroa. Sí, grazas, señora alcaldesa, moitas grazas tamén por contestarme á pregunta. Nada, simplemente decir, pois bueno, que a verdade é que me estou quedando un pouco sorprendido con esta afirmación de que os acordos que se tomaron noutras legislaturas pois non son aplicables dependendo da xente que conforme pleno os grupos políticos no momento actual. Eu pensaba que, bueno, que aínda que se acordaran determinados puntos noutras legislaturas ou noutra parte do tempo, pois que se manteñen a pesar de que sexa quen conforma este pleno. Moitas grazas. Ben, nada, simplemente decir que a creación dun regulamento é algo evidente, que temos outros consellos sectoriais no Concello, o regulamento vai a desenrolarse no propio Consello Sectorial e traballar sobre ese regulamento de maneira participativa. Unha pregunta que se me escapou antes do señor Eiroa, que a Cofradía de Pescadores tamén a tivemos encima da mesa varias entidades, decidimos a Moncloa simplemente polo que comentaba ao principio, porque é un ente máis participativo no que poden entrar pois calquer veciño ou veciña, poden ser socios desa entidade, como comentaba ao principio. E sen máis, procedemos a votar, bueno, simplemente aclarar que é unha proposta de creación dun órgano que non hai ninguna lei que diga que é necesario o regulamento para traer a pleno a creación dese Consello Sectorial e que isto se pode facer a posteriori en ese grupo de traballo que realmente o que é de maneira finalista un Consello Sectorial, un órgano participativo de varias entidades, vivo, como decía, plural, e que toma as súas propias decisións. Sen máis, procedemos a votar. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra? 5 votos en contra, abstencións? Unha abstención. Ben, pasamos ao seguinte punto. É o expediente 725/2024, fala sobre o plan normativo. O plan normativo é unha obriga legal que debemos cumprir. Está adxunto no expediente. É unha
proposta, o sea, fai como un resume daquelas ordenanzas, regulamentos que se pretenden revisar, modificar, derogar, ordenanzas de nova creación. Entón, digamos que se pretende facer durante este ano. É certo que deberá aprobarse antes do ano 24, pero consideramos que era mellor traer o do ano 24 e non o do 25, sobre todo tendo en conta pois que somos un equipo de goberno que xa trouxemos varias ordenanzas e que estamos revisando pois moitísimas, non somente reguladoras, sino fiscais e creando ordenanzas novas. Hai algunhas que sí é certo que son ambiciosas, porque incluye, por exemplo, un reglamento orgánico municipal. Este require unha negociación entre grupos políticos, entón sí que é certo que contén, bueno, pois é ambicioso, pero bueno, é o plan normativo que propoñemos a este pleno para aprobar. E sen máis paso o turno, señor Rouco. Sí, moitas grazas. Neste caso será a señora Encarnación Bernal quen expoña a nosa postura. Bueno, le voy a aclarar aquí al personal que los acuerdos que se adoptan por las administraciones, cualquier legislatura que sea, vincula a las posteriores. Solo faltaría que porque haya una legislatura y se adopten unos acuerdos, la siguiente legislatura ya no les vincule. Eso es una absoluta barbaridad. Cuando se adoptan acuerdos, se aprueban normas, mientras no se deroguen por otras posteriores vigentes, están y vinculan a los que vengan después. Estamos en una administración. Eso que quede claro. Por lo que respecta al plan normativo, bueno, aunque ya veo que no se nos hace caso de nada, en el anterior expediente ya he dicho que lo único que había era la propuesta de resolución. He oído aquí que el trabajo que traemos nosotros aquí sobre la mesa no nos corresponde, que eso le corresponde a los técnicos. Vale, pues no hay ningún informe técnico en este expediente y se echa de menos precisamente un informe de secretaría, porque si hubiera un informe de secretaría, pues podría decir que efectivamente han tomado una decisión en base a un informe técnico. Sí, señor secretario. Unha aclaración. Hai algún tipo de problema no acceso ao expediente onde neste expediente figura un informe de secretaría. Sí. Se non se pudo acceder é que hai un problema técnico. Neste expediente, e só digo isto, neste expediente figura un informe de secretaría. Pues yo no lo tengo en... Pues yo no lo tengo. ¿Tendrá algún problema de acceso al expediente? No, yo no lo tengo. Pero somos 13. Algún do resto dos concelleiros ou concelleiras, bueno, témolo diante. Ese yo no lo tengo. Neste caso, no outro, só había unha proposta. He visto un expediente de un informe de secretaría, pero era en otro expediente, no en ese en concreto. No en ese. He visto un informe de secretaría, pero no en ese. Un detalle, vou enumerar simplemente os documentos que figuran, para que conste, que figuran neste expediente. En parte do meu traballo, a hora de certificar os expedientes que se traen a pleno. Proposta de plan anual 2024, providencia de solicitud de informe de secretaría, informe 2024-027, informe de secretaría, proposta de resolución e o certificado do acordo da comisión informativa do ditame. Pero a ver, un momento, yo estoy hablando del punto anterior, no de este. Nada que decir. Efectivamente, como dije en el anterior. Yo, ese informe de secretaría, cierto que está en este expediente, cierto, correcto. Pero yo me estaba refiriendo al anterior punto, para aclarar la cuestión de que no existe en ese punto ningún informe de secretaría al que acogerse para adoptar una decisión, como ha dicho el señor Mario Pillar. Vale. No informe pues relativo a eso me refiero. No pronuncié ninguna cuestión. Vale. Entonces, en cuanto al plan normativo, nos alegramos de que por fin lo traigan, pero tengo que decir que estamos decepcionados. Consideramos que es escueto y poco ambicioso.
además de que viene tarde y a rastro. Y eso tiene su trascendencia, y me explico. Vuelvo otra vez a la ley, si es que soy jurista, no lo puedo evitar. Artículo 132 de la ley 39/2015 de 1 de octubre. Ahí dice claramente que es palmaria la obligación de las entidades locales de aprobar anualmente el plan antes del 31 de diciembre del año. Eso no tiene interpretación posible, no es cuestión de opinión, ¿vale? Entonces, ¿qué pasa? Que si tú dices que traes aquí el plan normativo municipal para el año 2024, no lo puedes traer en el mismo 2024. Tendrías que haberlo aprobado el 31 de diciembre de 2023 y entonces empezar a regir en el 2024. Tomo a palabra un segundiño simplemente para decir que na miña exposición xa foi o primeiro que dixen. Exactamente. Continúe. Pero yo digo que es una obligación legal, que está incumplida. Eso que quede claro, está incumplida. Que no es cuestión de interpretación y no se ha justificado en el expediente, porque podría haberse justificado, sí, ¿por qué no? Yo que ya sé que voy tarde, puedo hacer una especie de memoria justificando en el expediente de modo razonable el por qué se ha producido ese defecto o esa irregularidad, el por qué. Cosa que no hemos visto. Entonces, aunque entendamos que se trata de una irregularidad no invalidante, ello no quita de que se trate de un incumplimiento legal. ¿Vale? Y los plazos están para cumplirlos porque viene en la ley y la ley está para cumplirla, por mucho que digan. Luego se nos dice en el plan que se trata de adaptar los reglamentos y la ordenanza a los requerimientos de la nueva ley de procedimiento administrativo. Madre mía, es que la ley a la que se pretende adaptar es la ley 39/2015. En su disposición final quinta dice que se daba un año a partir de la entrada en vigor de esa ley, que entró en vigor el 2 de octubre de 2016, para llevar a cabo esa adaptación. Han pasado más de 6 años. Más de 6 años. Y ahora se nos dice que es para adaptarse después de más de 6 años. Tampoco se ha cumplido lo dispuesto en el artículo 130 de la ley 39 de 2015, porque no se ha llevado a cabo la revisión periódica de la normativa vigente, que es lo que dice la ley, para adaptarla a los principios de buena regulación y para comprobar la medida en que las normas en vigor han conseguido los objetivos previstos y si estaba justificado y correctamente cuantificado el coste y las cargas impuestas en ellas. Eso es lo que exige la ley, tampoco se ha hecho. Luego ya, lo que me parece ya más sorprendente es que se nos ponga programación temporal, que se supone que es en la que se va a ejecutar ese plan. Y desde luego, vamos, es que eso es irreal, inviable y desde luego va a quedar en papel mojado, eso fijo seguro. Porque en el primer cuatrimestre dice que se tienen que redactar los proyectos de ordenanza y reglamentos. Y ojo, estamos en abril. El primer cuatrimestre va a acabar en unos días. O sea que es imposible, porque en el segundo cuatrimestre dice que se pasaría a la consulta pública, en el tercer cuatrimestre aprobación y publicación. Imposible. Fíjese usted, si son conscientes de que es imposible, que hasta ponen que es meramente orientativo. Bueno, así no nos pillamos los dedos, meramente orientativo. Eso lo dice también. Pero entonces, ¿para qué? O sea, traen un plan normativo que ya saben de antemano que no se va a cumplir. Si es que a los hechos me remito. Le voy a poner un ejemplo claro de que no se va a cumplir. En 9 meses que llevan ustedes de gobierno, han aprobado 2 ordenanzas. Haciendo la cuenta a la vieja, que para eso no se necesita calculadora, a ese ritmo, si ustedes en este plan traen 12 reglamentos y ordenanzas para revisar y 5 reglamentos de nueva creación, o sea, 17 normas. A 2 normas por 9 meses nos dan más de 6 años para poder hacer efectivo a ese ritmo de trabajo lo que ustedes pretenden hacer en un plan respecto de un año que ya llevamos un cuatrimestre consumido. Vamos, es que eso no tiene ni pie ni cabeza, ni pie ni cabeza.
Por eso decimos que es un plan que va a quedar nada, nada. La verdad es poco ambicioso, porque a ver, si lo ves así, 17 normas, no parece mucho para un año, no, no, no. Eso sí se llevara un buen ritmo de trabajo, pero a 2 normas por 9 meses, es que, es que eso es imposible. Esto al final va a quedar en nada, en humo, y evidentemente no se va a cumplir. Entonces, pues realmente entendemos que con este plan poco se soluciona. Señor Pillado. Ben, bueno, é certo que se trata dun trámite dobrado ao cumprimento que non se levaba a cabo dende 2019, por iso creemos que é necesario e xusto aprobar, vamos. Ademais, creemos que serve para facer unha revisión global da normativa co objetivo sempre de mellorala e que sexa o máis eficiente e beneficiosa para o Concello para a súa veciñanza, pero que claro, que despois desta intervención, claro, se non traemos o plan normativo mal, se o traemos mal tamén, se trouxéramos o plan normativo con menos ordenanzas a revisar e a crear, pois tamén mal, supoño, porque ao final todo mal. Entendemos que o mensaxe é ese, que todo mal, porque parece que nada vale. Con respecto ao que dixo ao inicio, eu sinto moito se o que dixo, eu dicía que pensaba que sería así o dos mandatos, eu sinto moito se o que dixe non era correcto, que sea que creo que nos concellos non hai legislaturas, porque nos concellos que eu saiba non se dictan e aproban leis, en todo caso son mandatos, que foi ao que me referín eu, e logo con respecto ao dos expedientes e de quen informe, eu referíame a nivel xeral e non a estes expedientes en concreto, pero bueno, cada un toma as cousas como quere, evidentemente acabamos a comprobar que moitas veces a literalidade tómase daquela maneira, porque do mesmo xeito que se acaba de asegurar que o cuatrimestre xa está vencido cando vence o 5 de abril, pero bueno, hoxe estamos a día 4 e ainda non vezou o cuatrimestre, pero bueno, eso non importa porque a literalidade supoño que é para algúns e é para outros non. Nós evidentemente estamos de acordo coa aprobación do plan normativo e nada máis por agora. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Un apunte rapidamente. No anterior punto non preguntei pola cofradía. Sobre a cofradía dixen que a votaba de menos dentro dos actores que se seleccionaron. Eu preguntaba se ese consello se iba a dedicar máis ao ámbito local ou tiña algunha conexión co Estado ou con outros niveles da política, pero bueno, gracias polo intento. Ben, pois, que decir sobre isto? Pouca cousa. Grazas. Ben, primeiro cuatrimestre 2024. Debe pensar que por traer o plan normativo aquí, que non estamos traballando, por traelo agora nesta data, mira si di de nós bastante máis do que vostedes esperan, que nós sí estamos redactando ordenanzas, como ben di, bueno, hoxe mismo trouxemos 2 fiscais modificadas, xa trouxemos 2 reguladoras, faltanos a do mercado que agardamos traer en breves, levamos, como ben dixeron, 9 meses, en 9 meses, 2 ordenanzas reguladoras xa pasaron por pleno, 2 fiscais que traemos hoxe aquí, e outra reguladora fiscal que temos encima da mesa. Temos regulamentos encima da mesa e outra cousa. Seguramente tamén sepan que si é unha obriga legal, como ben dixen eu xa ao principio na miña intervención, ter plan normativo a aprobarse antes do ano en curso non é algo vinculante. Non é algo vinculante. Eso tamén é importante dicilo. Si finalmente esa programación temporal estimada de execución do plan non se cumpre, evidentemente ti tes que poñer, tes que ser ambicioso no cumplimento. Vale, non, que fácil, verdad, vir aquí dentro duns meses, pois xustamente a ordenanza non se trouxo no 2024, en decembro do 2024. Nada, aclarar que nós son feitos, non son palabras, levamos solamente 9 meses e xa trouxemos 2 ordenanzas reguladoras e as 2 fiscais de hoxe. Así que o traballo creo que se ve nos plenos, nada máis. Señora Bernal. Sí, cada 9 meses 2 ordenanzas, o sea, más de 6 años para cumplir lo que trae usted aquí.
Yo no digo que no estén trabajando. Ustedes sabrán lo que están haciendo, porque pocas explicaciones dan al respecto. Entonces, a lo que voy es que yo no he dicho que sea una irregularidad invalidante, pero sí que la ley dice que hay que traerlo, que no por eso va a ser inválido, pero sí que hay que traerlo. Y si se ve el plan, pues la verdad, para haberlo traído tan tarde, tampoco es que se han esmerado demasiado, porque en eso sí que coincidimos con lo que se manifiesta en el informe de secretaría, en el sentido de que entendemos que tendría que tener un contenido más amplio. Y la verdad es que se han limitado a recoger una lista de ordenanzas y ya está. O sea, echamos un poco de menos que se hubiera incluido pues cuáles son los objetivos perseguidos por cada norma, cuál es el departamento competente para su elaboración, una planificación temporal respecto de cada norma que fuera realista, no sé, un poco, un algo más. Porque si han tardado 9 meses para redactar un par de folios, que solamente recoger ahí una lista de los nombres de las ordenanzas que se supone que van a aprobar, que ya le digo yo que no, que es imposible, que a ese ritmo de trabajo no se va a llegar. No, es verdad que no se ha terminado el primer cuatrimestre, pero es que está a punto. O sea, en los días del mes de abril van ustedes a traer aquí 17 normas. Bueno, eso tienen que verlo en mis ojos. Si lo ven mis No, ojos, é que non dice eso o plan. si lo ven, Non el dice plan eso, non dice dice en el eso. primer cuatrimestre redacción de proyectos, de ordenanzas y reglamento, y resulta que estamos ya en Eso, abril. no, a ver, vamos Bueno, a ver. Eso es mi significa... turno, es Sí, mi pero eu turno son a de palabra. Eu son a presidenta e interveño cando quero, sí, é Bueno, así. pero É así, eso, é además de simplemente... una falta de educación, es mi turno de palabra. Sí, pero o que non poido permitir é que minta, é Yo que no estoy utilice, está mintiendo. mentindo. Aquí, No. primeiro cuatrimestre de 2024, fase de redacción de proxectos de ordenanza. Exactamente, Fase de exactamente. redacción de proxectos. No lo va a Donde di redactar. aquí que vamos traer a pleno 17 ordenanzas? É co que non podo permitir é que No mintan lo un va. día, e Bueno, outro día, e outro día. es Eso non o igual, podo estoy en mi permitir. turno de palabra. Eu interveño e paralizo os turnos. Sí, é así, non se ría. Sí, eso sí que é bonito. Bueno, Non é unha ditadura, esto es vostedes sí que mucho. non poden intervir. Esto no lo hacen ni en el Continúe. juzgado. Mire lo que le digo. Aí é onde vostede ¿Eh? pensa que está. Continúe. Pues ahí hay más educación de No. la que he visto aquí. Non es, sí, eu tamén espero que sí. Espero que Allí sí. hay más educación de la que he visto aquí. Espero y que mucho sí. más respeto. Espero que sí. Y yo estoy Afortunadamente, acostumbrado a otro tipo de trato del que he visto aquí. Pídolle, por favor, que se ciña ao punto e que remate Yo a súa me intervención. ciño al punto. El punto es que es irreal, que este plan no va a servir para nada y que por mucho que diga que están trabajando, que van a hacer, va a ser imposible, no se va a cumplir, el tiempo nos va a dar la razón. Y a la vista está que ni siquiera han sido capaces de traer el presupuesto, que estamos en abril y están tirando de expedientes extraordinarios de reconocimiento de crédito, cuando son figuras excepcionales, y lo primero es traer un presupuesto. Eso es lo primero, y de momento tampoco lo hemos visto. O sea que, y sin presupuesto, desde luego, no se puede funcionar. Eso es básico. Lo demás se cae por su propio peso. Entonces, hay que centrarse en todo eso y manifestar la pura realidad. Y si se trae aquí un plan, por lo menos, si no lleva 17 normas o 20 o 30, si se han tardado 6 años hasta el día de hoy en tratar de adaptarse, si ya vamos tarde, ¿qué más da? En vez de traer 17 normas, pues traemos 2, 3, algo que sea realista y ya está. Y nos centramos también en traer el resto de cosas y llevarlo todo para adelante a un buen ritmo de trabajo. Y desde luego lo básico es el presupuesto. Nada más. Señor Pillado. Por unha cuestión de orde, eu creo que fala vostede de respeto, pero a mí costame creer que vostede nun xulgado lle fala así ao xuez como lle acaba de falar a alcaldesa. Porque mal que lles pese, a persoa que ocupa a alcaldía, sexa esta alcaldesa, sexa outros antecesores ou sexan posteriores, é quen regula os turnos e as horas de palabra. Pero é que ese é o que dice a lei. Porque vostedes aproveitan a lei, ou sea, recíñense a lei cando queren, cando lles interesa. E falan aquí de dictadura. O Concello de Cervo, veciño,
Non hai comisións informativas, non sou legal, pero si, pero podían ter comisións informativas. Non as teñen. Estou dicindo que o Concello de Cervos é unha dictadura? Non. Pero é así como se organizan e como toman as decisións os alí. E isto non é unha dictadura, pero vamos a ver. É que ustedes confunden o que é a democracia con non sei, con outra cousa. É que o que dice a democracia é que o presidente da corporación é quen regula os turnos e as ordes de intervención. E volvo a decir, como fai o seu compañeiro Miguel Santelices perfectamente no Parlamento Galego. Ten interrumpido ao seu compañeiro, o señor Balseiro, moitas veces. E podes interrumpir. Porque non se está dicindo, neste caso, era certo, era evidente que estaba contando mentira. Estaba a decir, no, home, dixo que iba a ter 17 ordenanzas, que íbamos ter 17 ordenanzas a este pleno, e eso non é o que pon o literal do que acaba de ler. Estaba mentindo. Sí, dixo eso textualmente. Igual que antes tamén recolleu o cable. Para que ustedes manipulan torticeiramente a adrede de forma sistemática a realidade. Para que isto non funciona así. Eu sinto moito, pero estamos aquí diferentes grupos e témonos que entender. E quen regula todo iso é a presidencia da corporación. Isto funciona así. Para que iso non decido o BNG, nin non creo así o BNG. Non foi o BNG quen creou todo o marco legal do Estado español. Igual están dudando do Estado español, eso xa, bueno, pues podemos discutir. Pero é que isto non é así. É que é un pleno, é outro pleno, é outro pleno, é que é unha dictadura, Pero saen á calle, pregúntense os membros do goberno local, somos uns dictadores. Pregunten, a ver se é verdade. A ver se é a percepción que ten a xente de nós. Porque chega un momento que, home, un día vale, pero home, que veñan a decirnos que se é dictadura, que se non sei que, nosotros falamos tranquilamente sempre, non hai ningún problema. Por certo, felicito ao seu compañero, o señor Félix Martins, porque outro día entrou no meu despacho a falar conmigo. Foi a primeira persoa da oposición que entrou no meu despacho a falar conmigo. Agradezo-llo moi ben. Sei que é unha persoa que é moi partida de mirar, o conocemos fai moitos anos, sei que me entendo perfectamente con el. Pero é que aí tamén se ve o carácter democrático, ir a falar coa da oposición. Non só cando hai cámaras, sempre. Pero é que chega un momento que fagan o favor. Hai que respetar un pouco aos que estamos aquí tamén. Polo de agora nada máis. Gracias, señor Pillado. Señor Eiroa. Grazas, señora alcaldesa. Nada. Non interveño, sigan vostedes que están aí chapó, fenomenal. Grazas. Ben, non teño moito máis que decir porque xa todo fala por si mesmo. Procedemos a votar o punto. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, abstencións, 6 abstencións. Ben, continuamos, xa pasamos á actividade de control. Neste caso, o punto número 8 é a dación de conta da liquidación do orzamento do exercicio 2023. Vai a facer unha breve exposición a compañeira señora Eijo. Pasolle a palabra. Gracias. No informe de intervención que todos dispoñen, refléxase un resultado orzamentario favorable, que ademais cumpre a regra de gastos e de estabilidade. Hai un resultado orzamentario axustado de importe 1.340.083,41 euros, demostrando que os dereitos recoñecidos netos foron superiores ás obrigas netas. Isto pon de manifesto unha correcta relación entre o gasto e o ingreso. Tamén se reflexa un remanente de tesourería positivo para gastos xerais, de importe 6.386.655,78 euros. Estos indicativos son favorables e positivos para o Concello. Non teño máis que comentar. Gracias. Moitas gracias, señora Eijo. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Nada que comentar. O resto dos puntos, dación de conta de decretos de alcaldía, dación de conta de acordos da Xunta de Goberno local, se teñen algo que comentar. Nada que comentar. Pasamos entón ao punto número 11, que o primeiro é unha moción presentada, neste caso, polo Bloque Nacionalista Galego. Pasolle o turno de palabra á compañeira Fernández. Moitas gracias, alcaldesa. Boa noite a todos. O BNG de Burela presenta unha moción para a solicitude de reunión coa Xefatura Territorial de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades de Lugo.
dende a área de servicios sociais do Concello de Burela, bueno, vemos a necesidade de asinar un convenio co Centro EDES, que é unha escola de modalidade específica en Tapia de Casariego, na que se planifican entornos de aprendizaxe centrados na persoa con diversidade funcional. Durante anos contamos co apoio deste colexio como centro de educación especial cando era necesario atender alumnado da nosa vila e de toda a Mariña, por non existir outro centro desta modalidade cercano. Mais non existía un convenio asinado e agora comunicásenos dende o centro que para poder atender as nosas nenas e nenos pois que habería que asinar dito convenio. Por iso, o 1 de decembro, despois de ser coñecedores da necesidade de contar coa axuda deste centro, solicitamos unha reunión con dona Sagrario Sánchez, xefa territorial de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, mais despois de intentar por segunda vez ter dita reunión, queremos deixar constancia mediante esta moción a necesidade de asinar un convenio entre a Xunta de Galiza e o Centro EDES para a atención educativa do alumnado que o precise da nosa comarca. Bueno, por outra banda, dende a área de educación do Concello de Burela, tentamos estar en contacto permanente cos diferentes centros de ensino de todas as idades e dar difusión e promoción da súa oferta educativa, das actividades que levan a cabo, e así como ofrecernos a nosa colaboración para todas elas. Por iso, precisamos tamén a colaboración do resto de administracións competentes, que neste caso non se trata de outra que a Xunta de Galicia. Dende a AMPA do CEI Vista Alegre de Burela, fíxosenos saber a remisión dun escrito á Xefatura Territorial de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades de Lugo para trasladarlle diferentes obras que demandan para o seu centro coa intención de que se apoiara esa mesma misiva. Entre as obras que se demandan están a cuberta dunha pista polideportiva, a modificación do peche para que o espazo sexa accesible a toda a veciñanza fora do horario lectivo e unha mellora integral da instalación en canto á eficiencia enerxética. Logo dos contactos levados a cabo con todos os centros de ensino da vila, puidemos comprobar que estas demandas son comuns, pois no IES Perdouro tamén levan tempo demandando a cuberta da pista polideportiva, que lles permita liberar espazo no centro funcionando tamén como patio cuberto para os recreos. E, xunto co IES Monte Castelo, os dous centros de secundaria comparten a demanda da mellora de accesibilidade, pois en moitos casos a antigüedade das instalacións dificultan, se non imposibilitan a matrícula nestes centros para persoas con mobilidade reducida. E, evidentemente, no CEI Vista Alegre, pois teñen tamén diversas demandas, posto que é un problema común aos centros de ensino de Burela. Así as cousas, levamos dende o mes de decembro agardando para ser recibidos nesa xefatura territorial e poder presentar as demandas que temos no ámbito da educación, que son do conxunto da veciñanza, sen atopar resposta ata o de agora. Por todo o anterior exposto, presentamos o seguinte acordo. Instar a Xefatura Territorial de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades de Lugo a recibir aos concelleiros delegados das áreas de Asuntos Sociais e de Educación do Concello de Burela para tratar a formalización dun convenio co Centro EDES de Tapia de Casariego e para falar das demandas dos centros educativos de Burela. Moitas grazas. Moitísimas gracias, señora Fernández. Nós, dentro do noso grupo, imos estar de acordo, aínda que nos parece bastante triste, ter que traer este acordo. O sea, fíxense o que dicen. Instar a Xefatura Territorial a recibir aos concelleiros delegados das áreas de Asuntos Sociais e Educación para tratar eses dous asuntos, formalizar un convenio para falar das demandas dos centros educativos de Burela. Non me sorprende porque como alcaldesa teño varios oficios enviados, oficios incluso, xa non mail, en chamadas, sino en oficios para solicitar citas con diferentes consellerías dende xullo e non ser recibida. Co cal, sería de agradecer que en este caso sí que haxa unanimidade e non entendería de outra maneira. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Nós deixamos en varias ocasións que se teñan algún problema, se vían incapaces de dialogar con quen fora, de facer o que fora preciso para mellorar os intereses dos veciños e veciñas de Burela, neste caso dos centros educativos, non tiñamos ningún problema en interceder.
Non temos ningún problema. Poden falar con nós e nos, solucionámoslo. En tempo récord, ademais, seguramente. Neste caso, sorpréndenos bastante o que traen aquí. E sorpréndenos por un motivo. Non sei canto haberá que non falan cos centros educativos, con estes entidades e organismos que mencionan aquí. Descoñecémolo. Por exemplo, aquí traen a cubrición da pista polideportiva do IES Perdouro. A dirección do IES Perdouro non pide a cubrición da pista polideportiva. Esa cubrición non a pide o IES Perdouro. O IES Perdouro, a dirección, a anterior e a actual, piden outra cousa. De feito, a cubrición da pista polideportiva xa se lles ofreceu hai 2 anos. Había fondos para facela e rexeitárona. A dirección rexeitouna, porque querían outra cousa. Logo, isto que traen aquí non se corresponde coa realidade. Eu falei, non hai tanto, coa dirección do IES Perdouro hai ben pouco, e siguen na mesma idea. O sea que isto que traen aquí non se corresponde coa realidade. Logo din que a AMPA do Vista Alegre lles fixo saber. A dirección da AMPA do Vista Alegre non precisa ningún interlocutor. Son perfectamente capaces de expoñer e defender o que precisan. Non lles fixo saber o que sí adoptaron un acordo no Consello Escolar celebrado o 13 de novembro, pero non lles fixo saber nada, non pedían interlocución. Levaron a aprobación dun Consello Escolar en novembro unha serie de cuestións. Vostedes falaron con eles para saber se lles contestaron? Vostedes falaron con eles? Ainda han de dicir que sí. O que sí que precisa a AMPA do Vista Alegre é que cando, por exemplo, queren crear un servicio de madrugadores moi útil para os pais e para os nenos dese colexio, o Concello non lle diga que non á aportación económica, os apoie con algo. Creo recordar que a actual alcaldesa foi encargada de dicirlles que non no seu día. E tuveron que buscarse os seus recursos para poder poñelo a funcionar. Bueno, isto está sendo grabado. Se estou mentindo agora mesmo, pode o dicir. A quen lle van ter que pedir explicacións despois vai ser a AMPA do Vista Alegre. Vostede mesma díxolles que non no seu día. O que precisa a AMPA do Vista Alegre é que cando o Concello de Burela, que cando se presenta un concurso para unhas subvencións e justifica o 100% delas, e dien o 100% das subvencións dos cartos que justifica, non o 90%. É o que precisa a AMPA do Vista Alegre é que cando lle requiren por escrito que lles digan por que lle rexeitan unha serie de cartos que ten justificados, lles contesten. Ten a deferencia de contestarles. Eso sí que o precisa. Outra cuestión. Isto é o que me faltaba por ver. Pero, bueno, a todo se chega na vida. Acabamos de escoitar, neste caso, a portavoz do Bloque Nacionalista Galego solicitar que se realice un convenio cun centro que, ata onde nós sabemos, é privado e que está situado noutra comunidade autónoma. Iso é algo que non esperábamos escoitar en boca dun representante do Bloque Nacionalista Galego. Sobre todo, tendo en conta que na nosa provincia hai centros públicos que fan esa función. Centros públicos que fan esa función. O que está máis cercano é en Lugo. Para poder cubrir esas necesidades inmediatas, hai tamén dúas aulas que fan esta función, tanto en Foz como en Ribadeo. É certo que non son centros, pero o máis cercano está en Lugo. É un centro público. Estamos falando de aulas públicas e de centros públicos. Cría que un dos seus eslogans de campaña era defender o público. Aquí sorpréndenos bastante esta proposta. Temos entendido que na Mariña hai 6 pequenos que van a ese centro. Temos entendido eso.
e que tan só un é de Burela. Vale? A todos eses pequenos, a pesar de que é un centro privado, a Xunta ás súas familias pagalles o transporte a ese centro, a pesar de que non hai ningún convenio. Pagalles o transporte. Elixen voluntariamente esas familias ir a ese centro. Outra cuestión no tema destas situacións. A maioría das familias consultadas en todos os centros, a maioría, a inmensa maioría, prefiren que os pequenos sexan tratados no propio centro con especialistas, no propio centro, e non ter que desplazalos. Iso é algo que está constatado, aquí en Burela, polo menos. Logo, non sabemos ata onde alcanzaría esta situación. E polo de agora, nada máis. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, neste punto teño que recoñecer que teño algunha dúda. A primeira vez que leín esta moción para a solicitude dunha reunión coa xefatura territorial, bueno, leína e entendina pois dunha forma en que, pois, bueno, os membros do Bloque Nacionalista Galego dentro do traballo das súas áreas detectaron algunha incidencia e fan esta proposta para tratar de solucionala, polo que nese sentido, pois, me parecía lóxico, razoable e loable por a súa parte. Pero despois, para tratar de saber un pouquiño máis sobre o tema, puxeme en contacto con varias das asociacións que aquí se mencionan. Pois, unha delas concretamente pois, tamén foi a AMPA do Colexio Vista Alegre, e pois contoume un pouco a situación que vivían. Bueno, desde aquí mandolle un saúdo a esa asociación. Contáronme pois un pouquiño o seu punto de vista, non? Pois lonxe de estar de acordo con esta moción e co que aquí reza, é máis ben todo o contrario. O sea, non están para nada de acordo, sobre todo, bueno, no tema das obras. Preguntaba antes o señor Rouco desde cando levan sin falar con eles. De a asociación coméntanos que foi dende novembro, que non sabían decirnos o día exacto, pero que foi desde novembro que non falaban cos membros do Bloque Nacionalista, non? E, bueno, ata aquí poido ler, estamos un pouquiño nesa tesitura de que, bueno, a intención é boa, nese sentido de que queren solucionar unha incidencia, pero consultando coas partes afectadas, pois, creo que chegamos á conclusión de que a forma de facelo pois, non é a máis procedente neste caso. De momento, nada máis. Moitas grazas. Señora Fernández. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, contestándolle ao señor Rouco, eu non preciso que ninguén interceda por min. Son a concelleira de Servicios Sociais do Concello de Burela. E a ver se iso non vai ser suficiente para que me reciba a xefa territorial, ou é que solo vai recibir a concelleiros do PP. A ver se teño que pasar polos concelleiros do PP para que me reciba en algún sitio. Vale. Outra, para seguir contestando, dice usted que xa hai nenos da comarca onde Burela que está sendo atendido en EDES, pero hai máis nenos que o precisan. E os nenos que o precisen agora, imagínese que é un neno de infantil que o precise, que hai que mandalo a Lugo, nun taxi ou como sexa, ir e volver todos os días. E en Foz e en Ribadeo, non sei, pode mirar a ver se esas aulas das que usted fala son de infantil ou se son da ESO. Entón, primeiro, vai ser que ten que orientarse vostede un pouquiño en que consiste este tipo de centros. Si é verdade que necesitamos este centro que é privado, pero que está máis cerca. Si a Xunta se dignara a facer algún outro público un pouquiño máis cerca que en Lugo, pero como nos ten olvidados, aquí estamos da mão de Dios. Pois eso. E, bueno, claro, desde a AMPA dicen que en novembro que nos puxemos en contacto, claro, que foi o 1 de decembro que pedimos precisamente ter a reunión coa xefa territorial. Pode ser que cambiaran de opinión desde noviembre, pode ser, pero está pedido desde o 1 de decembro ter esa reunión con esa xefa territorial. Entón,
non é que se pedira só unha vez, é que ademais intentouse unha segunda vez pois ter esa reunión e non temos resposta. Despois, si é lícito ou non facer un convenio pois con un centro ou non, vostede que o sepa non se chama Sagrario, nos estamos esperando a que a xefa territorial nos diga si se pode ou non. Nada máis que decir. Gracias, señora Fernández. Contestando ao señor Rouco, faime moitísima gracia que diga que a AMPA do Vista Alegre non precisa interlocutor cando é unha entidade social da nosa vila con unha concellería delegada que se ocupa, que temos comunicación con todas as entidades de Burela, neste caso, pero empece a súa intervención xustamente como dixo a miña compañeira, dicindo: xa lles teño dito a vostedes en reiteradas ocasións que si teño que interceder está gravado. Como di vostede, está gravado. E díxonolo varias veces. Non lle parece super grave, pero gravísimo, gravísimo, que nos este dicindo un equipo de goberno que ten que interceder vostede simplemente porque sexamos de diferente cor ante un organismo público, autonómico. A Xunta non é soamente para atender aos voceiros e concelleiros do Partido Popular. Que lle quede claro. Que lle quede claro. É gravísimo. E despois, pola contra, claro, alzando voz, a AMPA non precisa interlocutor. Claro, claro. Vostedes preguntaron, dixo, preguntaronlle a AMPA si lles contestaron. Ostras, é que, de verdade, é que como lles contestaran a AMPA e a nós non, todavía empeza a agravarse a situación. Digo de verdade, e menos mal que isto está gravado, pareceríame gravísimo que dende o Concello de Burela esteñamos enviando oficios solicitando que nos atendan, poñendo en coñecemento de a quen lle compete o que os nosos veciños e veciñas nos están trasladando e que lle contesten a unha entidade, porque en este caso, pois me imagino, que interceden por ela. É moi grave esta situación. Madrugadores. Non, evidentemente que lle dixemos que non. Pero saben por que lle dixemos que non? Porque madrugadores non é unha competencia municipal e non estamos dispostos a asumir máis competencias impropias porque xa temos abondo. E os orzamentos que enseguida os van ter encima da mesa van ser moi aclaratorios. E por colores, se o precisan. No informe, por colores van estar. De verdade, porque meterse nos orzamentos municipais a fondo e estudiar que é o que vende aquí, que é o que vende acolá, cales son fondos finalistas, cales non, é super interesante, poídollelo asegurar. Super interesante. Entón, madrugadores, non, é que o volvo a decir, e por suposto que lle lo dixen. Sabe por qué? Porque na política, nas decisións políticas tamén está saber decir que non. Tamén está a decir, o sea, saber decir que non, e volvo a explicar. É máis, sabe cando me deu a razón? Veu a xefa territorial nun evento que fixera esta AMPA e a xefa territorial, ela mesma, na súa intervención, moi correctamente, fixo referencia a esta subvención. Fixo referencia e abreulles a mau e dixolles que noraboa, evidentemente, polo evento que tiña ali lugar, que estivo moi ben, e fixolles referencia a isto, brindamos vos a mau porque é unha competencia da Consellería e podedes pedir a través dunha subvención madrugadores se así o precisades. E pediron e concedéuselles. Por qué? Pois porque é unha competencia de educación, señores, e non dos concellos. Simplemente e pediron e concedéuselles. Entón, eu creo que quen debería recibir unha non sei, polo menos, si, unhas palabras de desculpade, tiña de razón, non era competencia municipal. A resposta non é que hai concellos que o están facendo. Claro que hai concellos que o están facendo, igual que nós asumimos, por exemplo, falando aquí de... Isto é que tamén me fixo moitísima gracia. Subvención da AMPA do Vista Alegre. Xustifica o 100% e non se lle deu o 100%, que se lle explicou. Mira si é cercana a relación que non solamente falou
coa Concellería Delegada, senón que falou directamente coa alcaldesa, en este caso, a presidenta da entidade, e se lle explicou perfectamente pois como é, como son as bases das subvencións. Ti presentas unha documentación, en base a esa documentación xa saben como funcionan, danse unhos puntos, hai o punto vale tanto, en función do que vale, hai unha partida económica que lle toca a esa entidade. Pero faime moitísima gracia, de verdade, que diga: si xustifican o 100%, todos atentos. Deberíaselle dar o 100%. Onte tiven unha reunión na FEGAM en Santiago interesante. UAD, drogodependencias. Nós xustificamos o 100%, pero a Xunta non nos dá o 100%. A Xunta non nos dá o 100%. E non o necesito para que interceda entre a Xunta e a Consellería e eu, humilde alcaldesa, non? E coa presidente da FEGAM, ojito, todavía non se lle recibeu, O presidente da FEGAM. Vale, preside todos os municipios de Galicia. Non se lle recibiu, non ten resposta. Isto non é normal o que está pasando. Non é normal o que está pasando e consiguen engañar e consígueno. Por qué? Pois por estas subvencións, por exemplo. Por estas subvencións, por estes favores. Porque unha AMPA non necesite interlocutor, ou si o teña, e reciba unha contestación antes que o propio Concello, ou unha alcaldesa, a que ademais vostedes non respetan. Non respetan. Ríanse, si así simplemente con esa risa están bueno, pues poñendo encima da mesa o que estou dicindo. Sinceramente, e todo o que estou contando é verdade. Todo o que estou contando é non lle de voltas á cabeza. Isto dixo vostede. Isto dixo vostede, estou me ceñindo ao que vostede está dicindo. Non pode dicirlle a un concello, non, é que unha AMPA xustifica o 100% e debería lle dar o 100%. E eu que veña onte dunha reunión de Santiago con 13 concellos afectados de todas as cores, teño que decir, de todas as cores, nos que estamos sufrindo que non solamente non nos queiran dar o 100%, que xa non nos lo daban porque non nos chega para cubrir o recurso, senón que agora nos lo queren baixar un 70%. Afógannos. Afógannos. Pásanos o mismo co SAF e con outro tipo de servicios, de verdade. Afogan os concellos. E aínda encima non nos reciben para poder dialogar. Isto é, non sei, isto é, como dicen, é contrario a dereito, é ilegal. En contra de que leis vai isto? En fin, paso a palabra. Xa non sei nin a quen lle toca. De verdade. Tócalle ao señor Eiroa. No, señor Rouco. Moitas gracias. Acaban de comprobar os veciños e veciñas de Burela a situación do Concello de Burela. Non saben nin a quen lle toca dar o turno de palabra. Acaban de ver. Está grabado, como digo. Volvo a paralo. Céntrese no importante do que acabo de decir, porque se de verdade lles importan os veciños e veciñas de Burela, non ten argumentario. Non ten argumentario. Non o ten. E isto está grabado. E ríese e mófase unha vez máis da alcaldesa de Burela. Sabe por qué? Sabe por qué? Porque todavía non admite que eu sexa a alcaldesa. Si, vostede continúe. Continúe. O seu voceiro sempre di que o noso grupo é o que se porta mal, o que intervén, o que corta. Esas voces de atrás non son do meu equipo de goberno. Continúe. Esas voces de atrás son froito da desesperación pola ditadura vixente neste pleno. E agora, vostede mófese e rígase. No tocante ás faltas de respeto, aquí os únicos insultos recibidos foron por este voceiro de parte de vostedes. En todos e cada un dos plenos. Insultos gravados. Eso sí que é unha falta de respeto. E volve a frivolizar con un tema moi sensible, porque vostede non ten límites. Non ten límites, importalle cero calquera cousa. Só lle importa a vostede mesma. Non estamos en contra da alcaldesa de Burela. Non estamos en contra da señora López Moreno. Estamos en contra das tomas de decisións que non son axeitadas para a veciñanza.
E nós, xa yo expliquei en algún outro pleno, o mellor mostra de respeto que temos cara a vostede é que mantemos o mismo nivel de intensidade que teníamos co seu predecesor. Ou porque vostede sexa muller, quere que baixemos a intensidade. Iso é a igualdade que vostede persegue. Porque vostede gustalle moito frivolizar con ese tema. Ese é o seu escudo. Para que nós tratemos, levantemos o pé de acelerador e non fiscalicemos con tanto rigor as súas accións ou a falta de accións. Eu non lle daba que non á cabeza polo que eu dixera. Daba que non á cabeza polo que vostede estaba a dicir. Vostede, pleno tras pleno, dice que se hai que ciñir a punto aos puntos da orde do día e vostede sacou agora un tema que non ten absolutamente nada que ver co punto da orde do día. O Centro de Drogodependencia. Non é certo? Pero claro, vostede é a todopoderosa alcaldesa de Burela e pode facer o que lle veña en gana. Verdade? É por iso. Pense que é por iso. Vostede siga a frivolizar con ese tipo de temas que veremos como será o conto. Repito, esa asociación xustificou o 100% segundo as bases, coa puntuación requerida nas bases. Un segundo. Unha vez máis, acaba de decir que eu toco un tema que non é o da orde do día. Con que vai a continuar? É que teño que parar. Con que vai a continuar? Non ten argumentario, está seguindo pola tenxente. Por favor, ciñase ao punto, ciñase ao punto. Estaba falando da AMPA do Vista Alegre. Non é punto da orde do día. Non figura aí. Vostede pode falar do que quere, nós non, claro. Xa o sabemos. Repito, vostede comentou esta situación, eu dígolle, os puntos estaban aí, a cuantía estaba aí, a xustificación estaba aí, e non se lle concedeu, e non se lle soupo explicar. Miren, vostedes falan sempre de competencias impropias na educación. Non terán bastante vostedes con asumir as competencias que sí son propias e que teñen que asumir en materia educativa? Por exemplo, a limpeza dos centros. Parece que está en precario dentro do ano 19 e sigue en precario. A hixiene dos centros e a limpeza dos centros onde están os pequenos e pequenas de Burela non lles parece importante? Siguen sen solucionar ese tema. Pero gustalles alardear e gustalles dar que falar buscando motivos de confrontación coa Xunta de Galicia, co Partido Popular concretamente. Se na Xunta de Galicia estuvera gobernada por outro grupo político, seguramente vostedes non serían tan belixerantes, serían bastante máis sumisos. Outra cuestión. No tema da... No tema das propostas que trae aquí o Bloque Nacionalista Galego. Repito, é sorprendente que unha voceira do BNG defenda facer un convenio cun centro privado de outra comunidade autónoma, habendo centros públicos na provincia, que se lles ofertan a todos os pequenos e pequenas que teñen este tipo de necesidades. Repito, a maioría das familias, a inmensa maioría, prefiren que os nenos sexan atendidos no propio centro. E tendo en conta outra cousa que tamén sí que é competencia municipal ou reciben subvencións para asumir ese reto, de momento, unha subvención que reciben todos os anos da Consellería de Política Social e Xuventude para poñer en valor a adquisición de linguas para os pequenos que teñen problemas para iso, ainda non se sabe nada de que se puxera en funcionamento. Estamos a falar de máis de 119.000 euros concedidos no ano 23, en novembro do 23, sí. Ainda non se sabe nada diso. Que están facendo vostedes nesta materia? Que están facendo vostedes? Vostedes moito protestar, moito queixarse, pero no que a vostedes lles compete non fan absolutamente nada. E sí, hai cuestións nas que sí que deberíamos ir collendo e falar as cousas. Intentar facelas en conxunto, porque sería bo para Burela. Pero vostedes empeñanse en confrontar constantemente.
Vostedes saberán o que fan. Moitas grazas. Señor Eiroa. Gracias, señora alcaldesa. Por eso ruego a Santa María siempre Virgen, a los ángeles y a los santos, y a vosotros, hermanos, para que intercedáis por mí ante Dios nuestro Señor. A ver, o punto este que traemos aquí hoxe, en principio, bueno, según reza o seu titular, é a moción para a solicitude de reunión coa Xefatura Territorial de Cultura. Eu, se queren, chamolles eu. Non teño ningún problema. O luns chamei á delegación de costas da provincia de Lugo e estou pendente de que volva o seu director, que estaba uns días de vacacións, e en canto regrese, imos ter unha reunión. Simplemente foi coller o teléfono, chamar, e atenderonme sin ningún problema. Estou pendente tamén de Costas de Galicia, que me den resposta. Se queren, non teño inconveniente, chamolles eu para que faigan unha reunión. Despois, a partir de aquí, pois, volvo a decir o mismo. Eu entendo a boa intención de querer solucionar os problemas que puidesen detectar, pero, como dixen antes, hai membros que se nombran aquí nesta moción que para nada están de acordo co que se presenta. Polo tanto, aínda que a miña intención fose de apoiar esa intención, desgraciadamente, polo que me comentaron os afectados, que, por certo, nada que ver teñen o que me contaron os afectados co que se está dicindo aquí, pois non podemos apoiala. Non llevamos votar en contra tampouco, porque, bueno, temos que se fixo coa mellor das intencións, pero parece ser que o que se propón non é para nada o que queren, pois, os afectados que se mencionan na propia moción. Moitas grazas. Señora Fernández. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, a min non me fai nin puta gracia, sinceramente, e falando mal e rápido. Non me fai nin gracia que se poña a rezar pedindo non sei que tal. Hai familias que precisan este recurso e aínda que a maioría queiran ser atendidas no propio colexio, con que haxa 2 nenos de Burela que necesiten ese recurso, para min é suficiente. Para min, como concelleira de Servicios Sociais, é suficiente. Non, volvo a repetir, non necesito que ninguén interceda por min. Non necesito unha figura paternalista. A ver si lle escollen a cabeza. Son a concelleira de Servicios Sociais do Concello de Burela. Tamén chamei eu por teléfono, quedáronse co meu teléfono, pero non me chaman. Tamén mandamos por sede para que nos reciban o 1 de decembro, tampouco. Non necesito que ninguén interceda por min. E aínda que haxa 2 familias que necesiten ese recurso, vou loitar por elas. Dame igual que a maioría, pois alégrome moito, pero hai xente que necesita ese recurso. Hai xente que está pendiente deste pleno. Técnicos especialistas para ver si por fin nos reciben. Non estou disposta a que un neno de 4 anos teña que ir nun coche ata Lugo, ir e volver todos os días. Non estou disposta. Que é unha entidade privada? Pois será, pois logo a Xunta terá que facer unha entidade pública na Mariña. Sí, na provincia, exacto, en Lugo. Pero estamos en Burela. Non me fai nin gracia, sinceramente, nin gracia. E ponse a falar de non sei que, de isto, le outro, e eu pensando en ter unha reunión para solucionar problemas. Hasta aquí, xa está. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Fernández. Procedemos a votar. Votos a favor? 7 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 6 abstencións. Ben, continuamos coa orde do día. O punto número 12 é outra moción, neste caso presentada polo Partido Popular, aos que lle dou voz, señor Rouco. Sí, moitas grazas. Nesta ocasión será a miña compañera Encarnación Bernal quen expoña esta que traemos aquí.
La moción tiene como finalidad la elaboración de una estrategia de protección y bienestar animal y hacer de Burela un ayuntamiento amigo de las mascotas. Y se sustenta en la siguiente exposición de motivos. Cada día resulta más evidente en España la creciente sensibilización de la ciudadanía ante la necesidad de garantizar la protección de los animales en general y particularmente de los animales que viven en el entorno humano, en tanto que seres dotados de sensibilidad, cuyos derechos deben protegerse, tal y como recoge el artículo 13 del Tratado de Funcionamiento de la Unión Europea y el Código Civil Español. Así, las comunidades autónomas y los ayuntamientos se han hecho eco de la necesidad de desarrollar normativas que avancen en la protección de los animales, su bienestar y el rechazo ante situaciones de maltrato hacia los mismos, lo que ha dado lugar a un conjunto heterogéneo de normas que establecen mecanismos de protección de diverso alcance, en función del ámbito territorial en el que se encuentre. El concepto de bienestar animal, definido por la Organización Mundial de Sanidad Animal como el estado físico y mental de un animal en relación con las condiciones en las que vive y muere, viene siendo recogido en profusa normativa tanto nacional como internacional. Así, el citado artículo 13 del Tratado de Funcionamiento de la Unión Europea señala que ha de tenerse en cuenta que los animales son seres sensibles al formular y aplicar las políticas de la Unión en materia de agricultura, pesca, transporte, mercado interior, investigación y desarrollo tecnológico y espacio. En tanto que el Código Civil dispone la obligación del propietario, poseedor o titular de cualquier otro derecho sobre un animal de ejercer sus derechos sobre él y sus deberes de cuidado, respetando su cualidad de ser sintiente y su bienestar, conforme a las características de cada especie y las limitaciones establecidas en esta y las demás normas vigentes. En España, en 1 de cada 3 hogares se convive con al menos un animal de compañía. Y así, según la información resultante de los registros de animales de compañía de las comunidades autónomas, en la actualidad hay más de 13 millones de animales de compañía registrados e identificados. Pese a ello, existen estudios como el que realizaron conjuntamente la Fundación Affinity y el Departamento de Psiquiatría y Medicina Legal de la Universidad Autónoma de Barcelona, que indican que únicamente el 27,7% de los perros que llegan a centros de acogida están identificados con microchip, mientras que en el caso de los gatos se reduce al 4,3%. Esto implica que la mayoría de animales de compañía se encuentran fuera del control oficial, al no estar identificados legalmente, con el riesgo que ello supone, tanto para su adecuada protección como para la propia seguridad y salud pública y la conservación de la biodiversidad. En este contexto, la resolución del Parlamento Europeo de 12 de febrero de 2020 sobre la protección del mercado interior y los derechos de los consumidores de la Unión Europea frente a las consecuencias negativas del comercio ilegal de animales de compañía, siendo España uno de los países principales de origen y destino del comercio de animales de compañía en la Unión Europea, hace especial hincapié en la necesidad de establecer medidas contra el comercio ilegal de animales de compañía y en particular establece un sistema obligatorio para el registro de perros y gatos en la Unión Europea, una definición de las instalaciones comerciales de crianza a gran escala europea, el endurecimiento de las sanciones en materia de maltrato animal y el fomento de la adopción frente a la compra de animales de compañía, prestando apoyo financiero adecuado y otros tipos de apoyo material y no material a los centros de rescate de animales y a las entidades u organizaciones no gubernamentales de protección de los animales. La tenencia de animales de compañía debe llevar aparejada una responsabilidad a la altura del cuidado que se debe dar a un ser diferente a una cosa, por lo que la tenencia de animales de compañía debe suponer un compromiso con su cuidado en el transcurso del tiempo, su identificación y con su integración en el entorno, así como de poder disfrutar junto a ellos en distintas zonas de nuestra ciudad, ya sean locales comerciales que se sumen a esta propuesta, zonas de recreo, así como de delimitar nuevas zonas en las que podamos soltar a nuestros perros siempre bajo la supervisión de un adulto. Para tratar de dar respuesta a las necesidades de los dueños de perros en nuestra ciudad y de otros animales de compañía, como son los gatos, la finalidad de esta moción, además de definir el marco normativo con una ordenanza que permita alcanzar la máxima protección de los derechos y bienestar de los animales, algunas acciones para llevar esto a cabo sería promover la tenencia y convivencia responsable, fomentar entre la ciudadanía la protección de los derechos y el bienestar de los animales, luchar contra el maltrato y el abandono, impulsar la adopción y el acogimiento,
desarrollar actividades formativas, divulgativas e informativas en materia de protección animal, promover campañas de identificación, vacunación, esterilización, cría y venta responsable, impulsar acciones administrativas de fomento de la protección animal, establecer un marco de obligaciones tanto para la administración pública como para la ciudadanía en materia de protección de los derechos y el bienestar de los animales. Por ello, el Grupo Municipal Popular del Ayuntamiento de Burela propone la presente moción para su aprobación en el Pleno Municipal con los siguientes acuerdos. Elaboración lo antes posible de una estrategia municipal de protección y bienestar animal. Habilitar el acceso de nuestras mascotas a dependencias municipales autorizadas siempre que no constituyan un riesgo para las personas u otros animales. Estudio de zonas de uso controlado sin atar. Realizar labores de información a los vecinos sobre la nueva Ley 7/2023 de 28 de marzo de protección de los derechos y el bienestar de los animales a través de campañas específicas, así como a través de información en la web municipal del Ayuntamiento. Realizar un estudio durante el año 2024 para la posterior obligatoriedad del censo de todos los perros, creando un registro del ADN del animal en el municipio. Declarar a Burela Ayuntamiento amigo de las mascotas y libre de maltrato animal, prohibiendo cualquier actividad que implique el maltrato animal. Ampliar y mejorar el Centro Municipal de Animales Abandonados, así como ampliar la difusión de los animales del centro en redes sociales propias del Ayuntamiento para favorecer y facilitar su adopción. Gestionar correctamente las colonias felinas con presupuesto propio municipal para dicha gestión, así como solicitar subvenciones autonómicas y estatales y la elaboración de una ordenanza acorde con la nueva Ley de Bienestar Animal. Gracias. Neste caso vou a ser eu mesma a que interveña. O noso grupo municipal, ante esta moción, estes acordos, o que vai a propoñer é unha emenda in voce, que sí sería a elaboración dun plan, non lle chamaríamos Estrategia Municipal de Protección de Benestar Animal, porque xa estamos traballando no mesmo. Actualmente temos un plan de control e xestión ética das colonias felinas que se está desenvolvendo, pero é certo que o plan de protección e benestar animal é algo que debemos facer. Os pasos a dar para desenvolver que propoñemos é a evaluación das necesidades, a involucración das partes interesadas, o desenvolvemento de obxectivos e metas, legislación, educación e sensibilización, que xa estamos facendo dende a aula Gaia, servizos de atención veterinaria, monitoreo e evaluación, e crear un comité de seguimento que sería o que faría esas propostas para despois ter a toma de decisións. Por que propoñemos esta emenda? Vou ir punto por punto. Bueno, o primeiro xa é ese. O segundo tense que valorar en este plan, é algo que hai que valorar. O terceiro, estudo de zonas de usos controlados sin atar, como a playa do Penoural, por exemplo, é dicir, Burela xa ten, sabes, un dos poucos sitios que ten un lugar, e xa dixemos en varias ocasións, de feito, eu penso que nos programas electorais todos o levamos, que é unha intención do goberno estudiar ese tipo de zonas. De feito, hubo unha que non acabou de funcionar nunha finca privada. O cuarto, realizar labores de información aos veciños sobre a nova lei. A ver, é certo que esta nova lei, as campañas específicas debe ser a Xunta de Galicia, pero os concellos, neste caso o Concello de Burela, sí que ten a aula Gaia, que todos coñecemos e que fai a labor divulgativa a nivel medioambiental. Evidentemente, se compartirá e se fará e se fai actualmente. Quinto, realizar un estudio durante o ano 2024 o tema do ADN. O tema do ADN, non sei se saben que hai un informe do Colexio Oficial de Veterinarios e un diario de saúde animal, bueno, que se posicionan totalmente en contra. De feito, nós tamén que estamos en contacto con clínicas que están aquí en Burela, están totalmente en contra deste servicio. É algo que é irreal, como decía en puntos anteriores, é algo que non se dá cumprimento. As grandes cidades non son capaces de levar isto a cabo. Como vamos a ser capaces de levar
o sea, hai que ser realistas, o custo-beneficio, a cadena de custodia demostra que un funcionario público que garanta a correcta trazabilidade da mostra, vamos a ver, para facer no Hospital Público da Mariña un rexistro de ADN, un control de ADN dunha persoa, teñeno que levar a, bueno, pues fora de Burela, a un laboratorio, tarda moitísimo en vir, é algo que non é real, non é real, non poderíamos asumir. Declarar a Burela, está moi interesante. Ayuntamiento amigo de las mascotas y libre del maltrato animal, ¿no? Quen non vai querer ser isto, pero claro, chámame moitísimo a atención que no sexto se queira declarar en este sexto punto, pois Concello Amigo das Mascotas, que, sin embargo, non se vote a favor de que Burela sexa amiga da infancia ou dunha estrategia de saúde pública. Claro, a ver, estamos súper, de verdad, orgullosas e orgullosos neste municipio de conseguir que o equipo do Partido Popular pois que fomente este tipo de políticas en materia de protección animal. Nos vamos, é por todo coñecidos que evidentemente lideramos este tipo de políticas, pero, bueno, é un punto que nos fai bastante gracia. Séptimo, ampliar e mejorar el Centro Municipal de Animales. Ao mellor é que foron por ali e viron que xa o estamos facendo. Entón traino aquí, non sei por qué, para sair mañá na prensa e decir que o vamos a facer porque vostedes o poñen aquí. Non o teño claro. Acabamos de invertir preto de 5.000 euros en 2 casetas nunha solera para ampliar, mellorar as instalacións que hai hasta pois que ese plan especial poida ser aprobado e se poida facer a obra da canceira, non? Como se prevé que desafortunadamente os tempos son amplios, estamos ampliando as instalacións. O mellor é que foron por ali, se lles ocurreu ir por ali, aínda que, polo que teño entendido, moito non van, entón dixeron, pois vámonos meter aquí tamén este punto. Aparte de ser amigos das mascotas, vamos meter que amplíen e melloren o centro, porque como xa o están facendo, gestionar correctamente as colonias felinas. Señor Rouco, a súa compañeira sabe defenderse perfectamente sola. Oitavo, xestionar correctamente as colonias felinas, con presuposto propio municipal para dita xestión. Xa o estamos facendo. Tamén xa se está facendo, así como solicitar subvenciones autonómicas e estatales. Ben, seguiremos pendientes de todas as subvencións, sobre todo as da Xunta de Galicia, pendentes de estar aí xusto no minuto exacto para pedilas e que despois se repartan casi sempre con concellos amigos. Quinto, no, octavo, onde estaba? Octavo, vale, falta o noveno, que é o da ordenanza, que nós xa o teríamos incluído na elaboración deste plan municipal con estes puntos desenvoltos. Así que a nosa proposta é votar esta enmenda con estes puntos desenvoltos. Gracias. Pasolle a palabra ao señor Pillado. Ben, sí, bueno, visto que hai unha moción e unha emenda, intento valorar un pouco o tema. Nós, por unha cuestión de realismo, basicamente, temos que estar a favor da emenda, porque, claro, falan de que non vamos cumplir co plan normativo, pero traen aquí crear un rexistro de ADN do animal do municipio, co que se supón para os propios usuarios en coste económico, o que se poría para o Concello en coste económico, incluso o coste de recursos humanos da custodia das propias mostras, que nunca pensei que estaría nun pleno do Concello de Burela facendo de mostras de animais e de súa custodia, pero de deposicións logo, pero verse que, pois, bueno, o Concello de Burela é tamén bom para plantear esas cousas, e que aquí neste Concello de Burela falamos un pouco de todo, iso está ben. É iso, claro, é que entre cousas que xa están en proxecto, xa temos en mente realizar, e cousas que son prácticamente realizables, que nos corresponden moito coa realidade, pois claro, nós, baixo o noso punto de vista, é moito máis realista a emenda que presenta o Grupo Socialista, e logo, claro, chámanos a atención que se traiga este tema, que, coa exposición de motivos, evidentemente non temos nada que engadir porque casi naide podría estar en contra, non, diso. Pero claro, que o Partido Popular xunto con Vox mostrou unha oposición frontal á lei de benestar animal, en A Rioxa derogaron a lei,
na Illa de Menorca piden colaboración ao Estado para fazer cumprir a lei, facendo o que di o señor Rocco, confrontación, nese caso a Administración Central do Estado, e aquí en Burela debe ser que, como decían os irmáns Marx, temos uns principios e se non valen temos outros, e o que en Burela todo seña para tensionar e apretar ao goberno local, pois temos unha emoción pois un pouco pois para plantexar algo que nos din que non se creen o que plantexamos nós que vamos a facer, pero plantexanos que creen cousas, que creemos cousas como un registro de ADN no Concello de Burela, unha cuestión que ao mellor no Concello da Coruña non foron quen de desenvolver. Entón, como repito, nós vamos a votar a favor da emenda. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Por alusión rapidamente, vou dicir un par de cousiñas no punto anterior. Referente á señora Fernández, dicirlle que, que me disculpe por rezar, pero foi un deje desta Semana Santa de celebracións, entón quedoume aí un pouquiño que a veces chispeo mal e danme aí eses espasmos, non? Tamén dixo que non lle facía nin puta gracia, eso xa aí non podo entrar, a alcaldesa falle moitísima gracia, entonces compensamos unha cousa con outra, non? Claro, porque dixo que non lle facía gracia, pero en 4 meses non se volveu a reunir cos afectados pois para preocuparse por eles. Ben, no punto nada que engadir, pois non estamos en contra, eu diríalles pois que chegasen a un acordo entre vostedes e o Partido Popular que é quen presenta esta moción, e pola nosa parte estaremos a favor. Moitas grazas. Señor Rouco. No, sí, por favor, por alusións, máis que nada. Créame que son moi consciente da valía da señora Bernal, é a miña compañeira. Pois está no Grupo Municipal Popular. Ninguén lle ten que explicar o que ten que facer ou o que non. Ela é perfectamente capaz. É máis, aprendo moito máis dela que ela de min. E se algo demostramos no Grupo Municipal Popular é que apostamos dende o primeiro día, dende o ano 19 que estou aquí, pola igualdade do noso grupo. Fomos durante o mandato anterior o grupo que máis intervencións tivo, tanto de concelleiros como de concelleiras, que interveñen sin importar a condición do sexo, quen sexa, según as cualidades de cada un, e según as capacidades de cada un. Así que, vostede que sabe do que estábamos a falar, vostede xa demostrou que non ten prezo como adiviña. Esta é a casa de Besteiro. Si, moito na casa non o queren, Así que vostede que sabe do que estábamos a falar, xoga outra vez a ser adiviña. Xa quedou demostrado que non é capaz de ser adiviña, vale? Nós cando falamos con respecto con educación en baixiño, sen molestar, como fan os membros do seu grupo municipal, por exemplo, non ten nada que dicirnos. Nós non estamos intervindo no mal funcionamento do pleno, como fan vostedes cada vez que nos interrompen. Só quería dicir eso por alusións. Moitas grazas. Señora Bernal. Sí, gracias. A ver, tengo que decir que no era muy optimista cuando se presentó la moción de que fuera a salir para adelante, porque es que parece que el principio general aquí, que es que lo que presenta el PP es no, y ya está, y se acabó. Entonces, como ya era consciente de esa situación, me ceñía la ley al dedillo. Entonces, los puntos, de ahí la extensión. Los puntos que se recogen, le voy a decir dónde viene porque es que es copia literal. Artículo 1 y artículo 2 de la ley. Si ustedes creen que no es realista el cumplir esas cosas, pues oiga, la ley la aprobó el PSOE en el Congreso. Hay que cumplirla. Estos son el tipo de leyes que se aprueban en el Congreso hoy en día. Leyes que no están con la realidad de la vida de la gente. Entonces, como la ley estemos de acuerdo o no estemos de acuerdo, nos guste más o nos guste menos, eso pasa igual con la sentencia, nos guste más, nos guste menos, hay que respetarlas y hay que cumplirlas. Pues es evidente que esta ley es muy mejorable, pues sí, en eso estamos de acuerdo. Pero está como está y hay que cumplirla. Y es una ley que ya hace mucho tiempo que entró en vigor y hay que adaptarse, nos guste
o no nos guste. Ahora que ustedes no estén dispuestos a adaptarse ni a cumplir lo que diga la ley, pues eso ya queda de su mano. Nada más. Outra vez pretende terxiversar. Evidentemente non estamos en contra de cumplir a lei. Non teño entendido que a lei obligue a crear un rexistro de ADN dos animais no municipio. Creo que non obliga. Volvo a retomarme a miña primeira intervención para que quede claro como queda grabado. Fun punto por punto dicindo o que xa está feito, o que xa estamos facendo, non porque saíra esta lei, sino porque en Burela xa se estaba facendo. Porque en moitos destes puntos temos unha boa praxis, aínda que vostedes queiran aquí decir que non. Entón, que propoñemos non? Nós, pois unha emenda para que voten a favor da mesma de elaborar pois un plan municipal de protección de benestar animal. Volvo a repetir, nós xa estamos traballando e finalizando un plan de control e xestión ética de colonias felinas que o que nos toque, que levamos moitos anos xa con este plan e con moitísimas, sobre todo gatas, tratadas. Non estamos dicindo que esteñamos en contra, volvo a repetilo por si quedan dudas, senón que lles solicitamos que voten a favor desta emenda e de elaborar este plan para o que, ademais, poñemos punto por punto cales son aquelas cousas que sí que temos que facer e que todavía non temos feitas, lendo a lei. Gracias, señor Pillado. Ben, non tiña pensado intervir neste segundo turno, para que isto, se non o digo, revento. A lei hai que cumplila, pero se gobernamos nós, derogámola. É maravilloso. O sea, o PP derogou a lei na Rioxa, pero a lei hai que cumplila, pero se nós derogamos, non a cumplimos e derogámola. Claro, é o que dixen antes os irmáns Marx, teño uns principios, se non lle valen, teño aquí outros. Entón, claro, hai que respetar a lei, pero cando hasta que nós gobernamos, cando nós gobernamos, pois, respetámoslo ou non, ou derogámoslo ou non. É un pouco, entendan que a que non é tan aficionado, tan cercano aos xulgados e ás leis, pois que nos coste máis entendelo. Sinto moito na miña ignorancia desde ese punto de vista, para que é complicado de entender, nada máis. Señora Iroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Nada, remítome ao que dixen antes. Se chegan a algún acordo, por nós non vai haber problema. Grazas. Señora Bernal. A ver, aclarar que esta ley es una ley estatal y no la puede derogar una comunidad autónoma de ninguna manera. De ninguna manera. Como es una ley básica, las leyes básicas implican que en el ejercicio de las competencias exclusivas que tiene el Estado sobre esa materia, establece en esa ley unos mínimos, por eso se llama ley básica, unos mínimos que tiene que respetar todos los territorios. Y luego cada comunidad autónoma, dentro de su propio territorio, puede dictar leyes dentro del ejercicio de sus competencias para desarrollar esa ley básica y adaptarla a su territorio. Eso es lo que le corresponde a las comunidades autónomas. Eso no quiere decir derogar, sino un desarrollo. Entonces, cada comunidad autónoma tendrá que adaptar a sus peculiaridades norma básica de principios básicos. Entonces, partiendo de eso, nosotros estamos en un pueblo, tenemos que adaptarnos a lo que nos toca. Y lo que nos toca son los puntos que hemos traído aquí. Lo que pasa es que, claro, queremos darle una vuelta siempre para quedar por encima, porque parece que no está bien darle la razón en algo. Algo haremos bien, ¿no? Digo yo, algo haremos bien. Entonces, si hacemos algo bien, en alguna ocasión, pues se agradecería que se nos le reconociera y ya está. O sea, tampoco es tan difícil eso. Nada máis. E viceversa. Nós algo tamén faremos ben e tamén nos encantaría que algunha vez se nos recoñecera. Non podemos aprobar acordos que xa estamos facendo. Isto eu creo que entende calquera. Isto entende o calquera. Non pode, o sea, como vamos aprobar algo que xa estamos facendo desde fai tempo? Infórmense ben. Nada, vamos a votar primeiro a emenda, volvo a repetir, creo que é o que todo o mundo quere, e nós, evidentemente,
sacamos eses puntos que xa os estamos facendo. E na nosa emenda propoñemos pois dar ese paso máis e facer aquelo que no plan de protección e benestar animal pode mellorar o que xa estamos facendo. No, de forma sintética, teño que saber que é o que se vai votar concretamente para recollelo. Vale. Na emenda sería a elaboración dun plan municipal de protección e benestar animal que tería os seguintes puntos. Evaluación de necesidades, involucrar partes interesadas, desenvolvemento de obxectivos e metas, legislación, educación e sensibilización, servizos de atención veterinaria, monitoreo e evaluación e creación dun comité de seguimento e evaluación e creación dun comité de seguimento para a toma de decisións e propostas que decidan o propio comité. Procedemos a votación. Votos a favor da emenda. Unanimidade, quero agradecer aos dous grupos este voto a favor da nosa emenda. Ben, pasamos ao seguinte punto, rogos e preguntas. E doulle a palabra ao señor Rouco. Nesta ocasión será a miña compañera Susana Fernández a que expoña os rogos e preguntas que traemos para este pleno ordinario. Boas noites. As preguntas que traemos hoxe aquí son as seguintes. Traemos 6, concretamente. A primeira que expoñemos é por que non se limpan de forma axeitada ou con maior asiduidade os contedores do lixo, en especial aqueles que están preto dos establecementos que xeran residuos alimentarios. Por exemplo, os contedores que están ao comenzo da Rúa Rosalía de Castro no seu entronque con Eixo Garai. A segunda pregunta que tamén queremos formular é por que o Concello non actúa con maior celeridade e contundencia ante as denuncias rexistradas debidas ao vertido de augas residuais á vía pública por parte de algúns veciños da nosa vila. Lembramos o caso da Rúa das Chanciñeiras. A terceira pregunta sería cal foi, ou mellor dito, cal foi o motivo polo que dende o Concello non se decidiu gardar un minuto de silencio polo falecemento dos gardas civís que estaban a loitar contra o narcotráfico en Barbate. A cuarta pregunta que temos é, tendo en conta que estamos en arquitecto ou aparellador municipal, quen é o técnico ou técnica que asina as licencias de obra e os informes requiridos no Concello? A quinta pregunta sería cal é o motivo polo que non se están a levar as últimas actas ás comisións informativas. É que isto é algo que comeza a converterse en habitual. E a última pregunta que queremos expoñer é por que diversos coches que xa foron denunciados por abandono a comenzo do seu mandato non foron xa retirados dos lugares públicos que están a ocupar de forma inadecuada. Lembramos, por exemplo, o caso do furgón sito no aparcadoiro municipal da Rúa Rosalía de Castro. Moitas grazas. Gracias, señora Iroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Vou empezar, se lle parece, polos rogos, que son 1, 2, 3, 4 rogos, e despois teño unhas preguntiñas para facer. Ben, o primeiro rogo procede dende a AS de Burela, a AF Porto de Burela. Según nos comentan, parece ser que hai uns días se repararon as redes do Colexio Público Vista Alegre, non sei se algunha máis, e coméntanos que eles tamén solicitaron a instalación dunha rede detrás dunha portería,
que a solicitaron xa hai tempo, non é de agora, pero que de momento pois non se lles fixo ningún caso, entonces pois dende aquí rogámoslle que atenda esta petición desta asociación. Do mesmo xeito tamén solicitan que se reparen unhas luces da parte da grada que está sin a que está sin utilizar. E tamén nos comentan que teñen a intención de solicitar como un cobertizo, non se sabe aínda en que términos, pero un cobertizo para as gradas do campo de fútbol de herba artificial, simplemente pois como unha techumbre para que a xente que vai a ver os partidos ou as actividades que ali se desenrolen, pois os días de chuvia pois non esteñan recibindo a auga pois en todo momento, non? Por outro lado, tamén queríamos facerlle o rogo de que teñan en conta a solicitude da instalación do monumento Lembranza a nosa xente do mar, proposto pola cofradía, que parece ser que se desestimou. Nos, pois, como dixen antes, chamei tanto a costas do Estado na delegación de Lugo como a costas de Galicia, polo que nos trasladan, en principio, sí que se pode facer. Igual, non sabría dicirlles exactamente cal é a forma, pero parece ser que sí que se pode facer e instalar ese monumento onde indican os que o solicitan. Ben, despois, comentaba antes o tema das celebracións de Semana Santa. Foi un caso curioso, no Domingo de Ramos acercouseme un veciño por detrás, tocoume así na espalda e díxome: "Tú eres Ramiro?" Dixe: "Non, non son concejal, pero son da oposición." Dice: "Bueno, é que tiña que falar con el." Bueno, se lle pode axudar en algo. Pois esta persoa é a persoa que durante o Nadal, cando o camión de basura pois chocou co alumeado e reventaron os cables, parece ser que se produciron uns danos na súa casa e que se lle prometeu que se iban a solucionar. Dende aquí rogamos que atendan a petición deste veciño de que se solucione esta incidencia, porque, pensando así un pouco fríamente, entendimos, vale, sí, o camión pasou, levou alumeado, claro, o seguro do camión dirá: "Ai, non, culpa nosa non é, porque o camión pasa por aí sempre, e a ruta que ten, culpa do camión non é." Claro, o das luces dirán, claro, é que nosotros poñemos as luces onde nos dixo o ayuntamiento. Entonces, entendo que nesa tesitura irán pasando os días e este veciño estará sin solucionar a súa incidencia. Ben, xa por último, un rogo, como agora xa caeu o muro de Pedrón Salgueiro, pois nada, felicitarnos de que non pasou nada máis, nin houbo máis danos que os da propia estructura. Hai unha árbore no camiño de Prón, un pouco máis abaixo, da altura do número 2, que pois xa se empezan a ver as raíces, están moi pegadas encima do muro, polo que entendemos que, pois, quizás poda haber perigo de caída nese sentido, non? Rogamos que, pois, traten de solucionar esa incidencia. Ben, paso ás preguntas. Vale, comezo cunha pregunta técnica, por descoñecemento. Hai uns días pois que se publicou un bando que se prohibía a queima de rastrollos. Creo, concretamente, o día 22 do 3 publicábase ese bando, porque a Xunta así o indicaba, non? Tamén noutro documento. A Xunta, no día 26, pois levantou esa prohibición, pero estaba revisando aquí se publicara algún bando, non o vin publicado que levantase esta prohibición, non sei se é necesario que se publique, digamos, o contrabando que mal sonou, perdón. Outro bando, pois, para autorizar esa queima de rastrollos, non? Ben, hai uns días nas redes da policía local facíase unha publicación que, atendendo a unha solicitude, a unha petición do Consello Escolar da Escola Infantil, se estaban poñendo unhas bandas reductoras de velocidade. Quería preguntar onde podemos presentar o resto de grupos esas peticións. Ben, contedores no 12, non digo nome, puxéronse uns contedores cerca da plaza de Abastos, na parte hacia arriba, hacia un local comercial, ocupando dúas prazas de aparcamento. Queríamos preguntar si esa ubicación vai ser definitiva
ou se vai buscar algunha ubicación que xa máis aceptable para evitar ter que sacar esas dúas prazas de aparcamento. A Escola de Música, gustaríanos pois que nos actualizarsen a información de como se atopan os trámites da Escola de Música. Coméntanos os veciños que se sacaron contedores de vidro na rúa Pardo Bazán, que había 3 contedores de vidrio, e que se sacaron, que bueno, que agora os veciños pois teñen que desplazarse ou ben a estes contedores que mencionei anteriormente, ou senón á rúa Rosalía de Castro, pois preguntarlles si teñen valorado, si valoran deixar un contedor de vidrio nesta rúa. Vale, máis cousiñas. Tamén se falou por parte da Policía Local que vai haber unhas plazas de aparcamento con tempo limitado, concretamente de 1 hora, nas rúas Eijo Garai e Pardo Bazán. Gustaríanos saber como se vai controlar ese tempo limitado, si vai ser pois a través de algunha zona azul que sexa de pago, ou si van ser, por poñer un exemplo, os propios policías locais os que se encarguen de controlar pois o tempo que botan aparcado os vehículos nesas prazas. Hai 2 días que nos encontrábamos cunha noticia de que caera unha valla publicitaria en riba de 3 coches no aparcamento municipal que está situado por debaixo do hospital comarcal. Queríamos saber, porque, bueno, en teoría ese aparcamento está sinalizado como aparcamento municipal, ten unha sinal que así o indica, queríamos saber que, claro, quen é responsable desa incidencia, quen vai ser o responsable final, porque as vallas estaban dentro da finca, non estaban en riba da acera, entón, claro, entendemos que ao estar dentro da finca, pois a responsabilidade é, digamos, de quen xestiona ese solar. Bien. Vale, como comentei antes, o muro Pedrón Salgueiro pois xa caeu, temos que congratularnos que non pasase nada máis que a propia estrutura que se estropeara, pero, bueno, dende que caeu hai ali os escombros, preguntarlles pois se teñen pensado pois facer algunha actuación referente a eses escombros, se queren pasar a recollelos ou van obligar ao dono a que limpen todos eses escombros. Vale, Escola de Música. Tamén, bueno, comentou antes a señora alcaldesa o tema da canceira municipal. Gustaríanos saber en que situación se atopan pois esas obras, que recordemos que é un proxecto de 2018, bueno, que se empece agora a facer obras, pois congratúlanos, non? Vale, expediente. Sí, detectamos que os expedientes, abertos das subvencións deportivas, que os expedientes das subvencións deportivas siguen abertos. Gustaríanos preguntar por que esta situación. E repasando así, creo que nada máis, isto é todo. Moitas grazas. Gracias. Ben, vou ir contestando primeiro a compañeira. A ver, rogos, vou polos rogos. Limpeza de contenedores de Rosalía de Castro, fanse e inténtanse facer con bastante, bueno, asiduidade, e ademais estamos bastante encima ás veces. En ese caso concreto non é pola falta de limpeza, senón é pola mala praxis, tamén estamos encima deso, vale? Para que todos os veciños, veciñas, sobre todo locais, pois utilicen bolsas e non volquen nos contenedores, porque hai pois 2 puntos en concreto en Burela no que se suele facer bastante e iso genera olores. 3 puntos. Concello, celeridade, denuncias de vertidos, chanciñeiras. Vale, este expediente está finalizado por fin. Isto había unha demanda xudicial, bueno, xa falamos desto en varias ocasións, entre veciños, era un problema da comunidade. Non é fácil facer unha execución subsidiaria para o Concello e entrar nunha... non é fácil, non che permite a lei entrar nunha vivenda para executar, pero agora mesmo sí que está o expediente pechado, pendente de que fagan esa intervención.
O minuto de falecemento, bueno, eu son das que pensa que non por facer ese minuto de falecemento sintes máis ou menos o que pasa no mundo en xeral, sabes? Por desgracia, acontecen tantas cousas que poderíamos estar facendo a diario e simplemente pois non se decideu non bueno, non facelo, non por eso considero que o sintamos menos. Arquitecto municipal, quen firma? Pois nós temos 2 arquitectos en plantilla, o xefe de obras tamén é arquitecto técnico, é quen firma actualmente. As actas das comisións informativas, bueno, é certo que este lunes, cando fomos a ver as actas, non estaban en esta comisión, evidentemente non foi algo nin premeditado, nin que se pretendera ir sin actas, simplemente pois, se intentará nas comisións posteriores que non pase. Coches abandonados, pois pasa un pouco o mismo, tamén é bastante reiterado aquí, dende que estamos nós, estamos conseguindo sacar moitísimos o sea, casi todos, temos xa casi todos os coches que hai abandonados nas rúas, que é máis fácil para nós, que non nos solares privados, vale, temos 2 en solares privados e temos tamén os expedientes abertos, un en Rosalía e outro ao lado do cementerio parroquial que teñamos detectados, pero están en solares privados, entonces sempre que é privado e non público, se xa no público costa, pois nos privados un pouquiño máis. Paso xa a contestarlle ao señor Eiroá. Ese de Burela, Redes Vista Alegre. O que máis me doi deso é que non se lles atende ou que non se lles contesta. Bueno, non sei exactamente como foi a frase, como que non se lles facía caso cando eso é mentira. Aquí está o compañeiro Carlos Méndez pendiente desto, quen fixeron estas redes para economizar foron os redeiros que teñen o seu propio traballo e evidentemente veñen pois en horas sueltas que poidan atender estes bueno, pois estes traballos que a maiores lles estamos propoñendo dentro do Concello. Entón, eso é como o peor de si lle trasladan eso, é un pouco o que máis me doi, non o digo por vostede, digo por ese traslado de información que non é real e que tamén me gustaría que trasladara con quen vostede fale. Hai outros membros da S de Burela que lle poido decir que non opinan eso, que en realidade, bueno, pois coa presidencia creo que é con quen se debe falar. Luces da Grada xa está trasladado o problema, nós mesmos o vimos, somos conscientes de que vanse arreglar. Cobertizo, a ver, isto é algo que non sei, sinceramente, con quen vostede fala non está moi enterado ou enterada, porque este cobertizo que solicita a SD desde fai bastante tempo e que a todos e todas nos gustaría ter na grada do campo artificial para que cando hai un partido e chove, pois evidentemente todos estivéramos cubertos, pois non é posible, porque Costas non deixa facelo, non o permite, non é posible facelo. Entón, claro, isto está, vamos, falado non, faladísimo. Que máis? Cofradía, desestimouse, non se desestimou. Aquí cando chegou a petición da cofradía, que era para pedir unha subvención do GALP, unha petición de poñer un monolito na praia do Cabaliño, xusto onde está a nave, pois en aquela parte circular, vale, onde está o espigón, non se desestimou, simplemente ese trozo de paseo non é municipal e digamos que nós non podemos dar permiso sin ter antes o documento de Costas. Non sei por que sonríe, pero bueno, isto é así, cando solicitaron, sabes, simplemente se lle dixo pídanlle a Costas o documento, despois finalmente sí que é o Concello quen dice si sí ou si non, pero en ningún momento se dixo que o Concello non deixara poñer eso aí, nin desestimou absolutamente nada. No, simplemente me reín porque, bueno, en comparación que da Marosa está na mesma finca catastral que se iba a poñer ese monolito nese punto que vostede dice. Entón resultanos un pouco chocante que o Parque da Marosa sí que se pode poñer, sí que se pode reformar, sí que pode estar, é un monolito, un monumento á xente do mar, non. É simplemente o que nos extraña. Pero eso non ten que ver coa nosa competencia. Sabes, non é que o Concello, claro, é que vostede di, é que non sei por que o Concello desestimou e que non é real. O Concello non desestimou nada.
Simplemente é así, non é a nosa, quero dicir, son expedientes diferentes e a nós pode nos parecer mellor ou peor, pode creer que claro, pero non é o que ocorreu, entonces, bueno, basicamente por eso. Vamos a ver, Semana Santa, Nadal, Semana Santa, o señor que foi falar con vostede, o que é evidente é que con Ramiro nunca falou, porque pensaba que vostede era Ramiro. Entón, eu non sei se o meu compañeiro sabía desto, Sí. pasolle a palabra. Sí, falou comigo por teléfono e expliquei que efectivamente que éramos conscientes do problema, pero que era un problema que creou, neste caso, o camión da basura, que non ten nada que ver coas luces, non sei por que metes luces na laminar nesto, porque o que levou foi o cable e máis fastidiou o tema do gas. Xa está falado coa empresa, xa se dixo, de feito, xa ainda estuveron, parece que hoxe estuveron ali, tase que facer cargo o seguro do camión, evidentemente. Si, aí tamén facer un apunte, porque deu por feito na súa intervención que o seguro de camión non se vai a facer cargo, porque como sempre pasaba por ali, non, pasaba por ali, pero non coa pluma levantada para levar as luces, non? Entón, o seguro do camión, por suposto que se vai a facer cargo, e aí está a loita porque sea con celeridade ou non. Bueno, de que non falara con Ramiro de Cioi porque como confundeu, decía en persoa fixo que non falou co meu compañeiro, pero foi por teléfono, ben. O muro, isto xa o temos falado tamén en varias ocasións, o dono está nunha residencia, vale, dimos coa persoa, non se chama coidadora, nin titora, é unha figura, non recordo como era exactamente, pero bueno, conseguimos dar coa persoa que sí que tutoriza a esta persoa coa que, bueno, pois despois de varios procesos de notificar, de publicar, non se facía nada e xa está tamén en proceso. E como despois volveu a falar deso, evidentemente os escombros pois sí que xa teñen de feito unha empresa contratada, están agardando a que veña. Porque recordemos tamén ese muro, para nós subsidiariamente era moi difícil intervir porque o muro pertenece á casa, non era un muro dun solar que tiras o muro e xa está. Non, é que era a parede de, bueno, de parte da edificación. Ben, queima, non é necesario facer un contrabando. Redes policía local, vale, isto foi unha petición dun consello escolar, un organismo, como a peticións destes grupos, bueno, pois por rexistro, por exemplo, aquí no pleno, bueno, como sempre, as peticións que considere, si, isto é un organismo, o Consello Público solicitou, e levouse a cabo. Contenedores Praza de Abastos. Ben, estes contenedores estaban na calle Manuel Murguía, é unha calle que pretende ser peonil, e os veciños solicitáronnos, os da comunidade, creo que Edificio Praza, solicitaran xa, non en esta legislatura, pero puxéronse en contacto conmigo e volveron a solicitar a petición de liberar eses contenedores de aí porque é unha rúa peonil, é algo que ademais eu a nivel persoal sí que estou evitando poñer contenedores nas beiras rúas, sí os estou levando para as prazas de aparcamento. Que estamos facendo? Negociando novos aparcamentos, xa temos varios para abrir pois coa maior brevidade en solares privados. É o que imos a facer para, non por estas prazas en concreto, que tamén, senón para, bueno, para habilitar máis aparcamento. Escola de música, pois non sei se xa o comentamos, pero ahora mesmo sacamos 5 prazas que xa están funcionando. Pardo Bazán, 3 contenedores de vidro, isto eu non son consciente, falaremos coa empresa, non sei a altura non son consciente, e o meu compañeiro tampouco, de que se sacaran 3 contenedores de vidro en Pardo Bazán. De que zona en concreto? Principalmente dun bar que había, do Atrecho, e outra hacia a parte, hacia onde está o banco. Pois poñerémonos en contacto coa empresa. É verdad que con esa empresa sí que tuvemos unha charla porque están bastante sucios. Descoñezo si normalmente lávanos ali, pero bueno, como xusto falamos esta semana con eles, comentaremosles este tema. Subvención de deportes. Descoñezo exactamente a que se refire con que estén abertos os expedientes, co cal informareime.
porque non sei exactamente expedientes abertos, polo que teño entendido están resoltos, están pagadas as subvencións, cobraron todos os clubes, co cal non sei exactamente cal é a pregunta. Non sei se quere matizar. Sí, Están resoltos os en- expedientes e cobradas as subvencións. en xestiona, a min polo menos apareceme como ben. Quere dicir que non o pechou o último funcionario, vale. Pasareilles o seu robo. Policía local, tempo limitado. Bueno, isto foi, como decía a publicación, sabedes que por fin está a empresa facendo as obras da praza do Concello. Entón, para facilitar o acceso, non o acceso, sino o aparcamento para o centro de saúde, sobre todo, si se tomou esa medida, evidentemente non é de pago, non está controlada, é unha recomendación de que en esas plazas pois, que sean máis móviles para que houbera sitio. Tamén se falou que o centro de saúde está no estudiando porque teñen unha salida por súa fonte, teñen unha entrada, terían que poñer un videoporteiro e aí sería tamén máis fácil o acceso para persoas, sobre todo con mobilidade reducida. Valla publicitaria, ben, ese solar pois, é privado, ten uns donos, o acordo que haxa con esa valla publicitaria en ningún caso é co Concello, é cos propios donos do solar, entendendo así que o dono da empresa da valla, pois o seguro desa valla é quen se vai a facer cargo. É Canceira, as obras das que falei antes non son as obras da Canceira prometida. Vale, as obras están pendientes do plan especial, da aprobación do plan especial, e agora mesmo o que fixemos foi, bueno, facer unha mellora e cambiarla de reubicación, mentras non, vendo que pois a administración non é rápida, é máis ben lenta, fixemos unha mellora do que había, agardando pois poder si facer esta obra. Nada, sen nada máis, moitísimas gracias a todos e a todas por acompañarnos. Reitero que bueno, o convite a maior parte dos concelleiros e concelleiras xa confirmaron, porque este domingo temos a honra de ter o presidente da República de Cabo Verde en Burela. Nada, para aqueles e aquelas que todavía non confirmastedes de todos os equipos, por favor, trasladeo porque bueno, é importante. Nada máis, moitísimas gracias por acompañarnos, os que todavía estades aquí presentes na sala.